Bueno, bos días entonces a todos e todas. Abrimos este pleno extraordinario e urxente que ten un orden do día bastante denso. O primeiro que debemos votar é precisamente a urxencia do pleno e casi, si se pode votar todos os puntos, a urxencia de todos os puntos. No, con votar el primero ya vale para todos. Sí, por eso digo. Vale, pois entonces votamos a urxencia ou a ratificación da urxencia do pleno. Votos a favor do mismo. Pois entonces comenzamos polo punto segundo, que é a acta do pleno extraordinario que se celebrou o día 15. Se non hai nada que engadir ou suxerir, dámola aprobada. E o punto terceiro, como consecuencia do informe do que foi a utilización de remanentes e ante a posibilidade de incumplir o que é a regla de gasto, pois tal como marca a normativa, pois procede a aprobar o plan económico financiero, que basicamente, bueno, ustedes puderon ver o que é o informe de intervención, que no caso de producirse esa inestabilidade non é por ningunha causa estrutural, é simplemente de que se nun momento determinado vemos que vamos a incumplir co que é a ejecución presupuestaria, pois entonces sí que había que tomar algunha medida, cousa que ora en principio non se prevé. Por lo tanto, os grupos que deseen falar pois poden facelo, senón pasamos directamente a... Sí. Pois, señor Vázquez Covas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, como vostedes saben, son moitos os concellos que se ven obrigados a incumprir a regra de gasto, e isto ten unhas consecuencias como pois ter que facer un PEP, que é o que temos que facer nós, non? E tamén teñen consecuencias pois no desenvolvemento dos seus orzamentos. Que eran deste concello, pois 161.600 euros. Cando decidimos aumentar as subvencións nominativas por valor de 38.000 euros, pero claro, xa sabemos cales son as subvencións nominativas: Renacer, Adorna, Cáritas, fin, tal. Ou cando este pleno tamén decidiu pois asumir pois o Museo do Cravao, que son 65.000 euros, non? Entón, claro, nós non podemos estar de acordo nin con esta lei, nin con esta regra. Así o temos manifestado tamén na FEGAN os nosos representantes, así o temos manifestado no Congreso e no Parlamento, e así o manifesteu tamén en este pleno. Mais nada, moitas gracias. Bueno, pois, sí, señora Pau. Ben, como ben se di no informe de intervención, o resto das magnitudes da liquidación do orzamento son positivas e non é un problema económico financiero do Concello, non é un problema estrutural o incumprimento desta regla de gasto. A lei marca perfectamente as medidas que hai que adoptar, o que debe conter ese plan. E por parte do grupo do Partido Barbanza Independiente, así como fixemos fincapé en determinadas cuestións de que non queremos que se siga incrementando
pois a presión fiscal aos veciños. Creemos que para ser viable non incrementar presións fiscais e non sacarlle máis cartos do peto aos veciños, é necesario acudir a unha reorganización ao mellor de determinados servicios municipales. E estou a referir a que hai que ter unhas políticas rigurosas e austeras de gasto. Ben é certo que tanto o goberno en este momento do señor Ruiz como de quen o acompaña consentindo estas cuestións, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista, pois non están en esa línea. Nos fixamos propuestas en sentido de reducir o que é gasto corriente no seu momento e a ningún de vostedes lles interesou. Este plan contempla unha previsión de como van a ir a evolución dos ingresos e o que sí podemos ver en esa previsión de evolución dos ingresos é que tanto a previsión de evolución de ingresos como a previsión de evolución dos gastos vai increchendo, pero nos preguntamos si ese maior peso vai a seguir recaendo sobre digamos que sobre as economías dos veciños de Ribeira. Polo que din as partidas presupuestarias, isto prevese que vai a ser así, co cual nós non podemos estar de acordo porque creemos que hai outra maneira de xestionar, señor alcalde. Mais nada, moitas gracias. Vamos a ver, eu creo que a regla de gasto é un claro exemplo de como sempre os concellos pois foron o irmán menor de todas as administracións, é dicir, cando un pensa que incluso non podemos adicar os nosos aforros a obras ou a cometidos da nosa competencia, pois sería algo impensable que se lle quixera facer pois a unha autonomía, é dicir, oiga, usted cos seus cartos, mire, lle vou a decir eu o Estado no que os pode dedicar. Estamos a falar das obras financieiramente sostibles, pero ademais o que fixemos os concellos foi servir para tapar o déficit que outras administracións crearon e seguían creando. Por lo tanto, creo que quen defende aos concellos, sea do partido que sea, porque non hai que olvidar que o señor Montoro xa fai moitos anos que non é ministro, esa lei sigue vixente, pero creo que os que, cando menos, defenden o que é a independencia, a autonomía constitucional dos concellos, pois está en contra deste sometimento a un tipo de norma que non beneficia aos concellos nin aos seus cidadáns. E, por último, home, hoxe creo que vamos a ver cal é a política impositiva deste goberno, levando a rebaixa precisamente dun imposto, e vamos a ver quenes agora nos votaron un pouco en cara o estilo deste goberno, pois as medidas que teñen a favor da estabilidade presupuestaria precisamente e do gasto no que hoxe con menos ingresos tería que incurrir o Concello. Por lo tanto, unha cousa é predicar e outra dar trigo e recollelo. Entonces é moi fácil decir que vamos a baixar e a vez vamos a dar moito máis. A cuadratura do círculo, cando o inventen, pois seguramente está alguén do PBBI aí, pero por ahora eso ainda non se inventou. Por lo tanto, rebaixar e subir gasto difícil, por moito que se diga. Dito isto, pasamos a votar o que é o plan económico financiero do Concello. Votos a favor do mesmo. Votos en contra. 6. Non, o bloque 8. Abstencións 3. Queda aprobado por 9 votos a favor, 8 en contra, 3 abstencións. A seguinte é un contrato que eu creo que todo o mundo pois tiña ganas de poder resolver. É un esforzo importante do Concello, que é o Servicio de Axuda a Fogar, que ademais unha empresa da comarca pois supera con moito a outra que se presentou. E a proposta, evidentemente, pois é otorgarlle a empresa Son a Túa Axuda SL pois o que é este contrato do SAF. Por outra parte, pois durante todo este tempo que se leva prestando o servicio por outras empresas, creo que o que compre é agradecerlle o esforzo que levan feito e sobre todo creo que o agarismo e o bo traballo que fixeron e que agradecen os usuarios. Dito eso, grupos que deseen intervir,
Sí, polo Bloque Nacionalista Galego, señor Pérez Barral. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. Ben, dicir que dende o BNG cremos que o Servizo de Axuda no Fogar é un servizo fundamental non agora, senón de sempre, non, para que as nosas persoas maiores pois poidan ter unha vellez digna. Xa dixemos noutras ocasións que o Servizo de Axuda no Fogar debería ir máis alá dos servizos que presta e debería incluir moitas máis prestacións e horas que para servirlle aos nosos maiores e persoas que teñan algún tipo de incapacidade para non ter que desplazarse a residencias obrigatoriamente, non? Porque sabemos que é un servizo que permite que moitas persoas maiores poidan vivir dignamente nas súas casas cun pouquiño de axuda. Dicía xa noutras intervencións con respecto a este tema que considerábamos necesario incluir cláusulas sociais nos contratos do Concello de Ribeira, non só no Servizo de Axuda no Fogar, pero sí, sobre todo, neste servizo que está inmensamente feminizado, non? Sabemos que os cuidados moitas veces recaen nas mulleres e que, polo tanto, tamén existe unha fenda salarial, unha discriminación con respecto a elas que non sofren os homes e que, polo tanto, o Concello pois tamén debería incluir cláusulas sociais a hora de contratar servizos ou prestar servizos de maneira externa, non? Dicirlles que tamén ademais desas cláusulas sociais, consideramos que é positivo que o Concello de Ribeira pois tamén tivese aumentado con respecto ao ano pasado, grazas ás medidas postas en marcha coas medidas COVID que se aprobaron aquí entre 3 dos 4 grupos que integran a corporación e que vai a ser positivo para as persoas maiores, non? Tamén non quería deixar de rematar o tema sen mencionar que consideramos desde o bloque que este servizo debería ir camiñar cara á municipalización. Saben vostedes tamén que é unha bella demanda do Bloque Nacionalista Galego e consideramos que non é unha demanda disparatada, non? Consideramos que é unha demanda que melloraría as condicións laborais das persoas que prestan este servizo e tamén melloraría a calidade das persoas que o reciben. É por iso polo que dentro do BNG apostamos a que o Concello pois, estude firmemente a posibilidade de municipalizar o servizo no futuro. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Vila. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos. Bueno, desde o Partido Socialista consideramos que este servicio debería de ser xestionado polo Concello de Ribeira. Non estamos a favor da externalización dos servicios. En este momento está adxudicada a xestión, non temos nada en contra tampouco da empresa que está licitada. Consideramos que os criterios de adxudicación son adecuados á norma. Gracias. Señor Mariño. Señor alcalde, antes de nada, señor Pérez Barral, le recuerdo, si no le falla la memoria a usted, que las medidas COVID, como usted dice, el plan Reactiva Ribeira ha sido aprobado por todos, por unanimidad, por lo tanto el Partido Barbanza Independiente se lo dice, por eso también lo ha apoyado. Señor Vilas, yo creo que la externalización en este caso, en esta empresa, yo lo veo muy positivo, este grupo lo ve muy positivo, porque las cosas a nivel público tienen sus problemas y en este caso apostamos por la externalización, sobre todo de este servicio que es muy importante. Tiene que reconocer este grupo que es muy buena noticia que este punto venga a este pleno. Me venía a recordar cuando vi el orden del día, cuando yo llegaba concejal de Servicios Sociales, ya estaba ese punto sobre la mesa con los técnicos de Servicios Sociales. Han pasado 8 años y ya estaba cuando yo, este alcalde y un servidor, llegaba aquí a esta corporación. Por lo tanto, yo creo que hay que felicitar también al señor interventor porque va a tener ya un reparo menos en el futuro. Y puedo observar, así por lo que he visto, que el precio hora ha subido algo. Entre las dos empresas iban precios bastante similares, pero bueno, es bueno que ese precio se actualice porque en aquel entonces pues los precios iban muy ajustados y las empresas tienen sus costes y no están para perder dinero. Creemos que, como decía el señor Pérez Barral, es un servicio de esas características y de gran importancia para muchos vecinos y conocidos de nosotros están esperando todos los días la llegada de esa persona
de esa ayuda a domicilio por las mañanas, por las tardes, para el aseo, para diferentes temas en el hogar. Por lo tanto, es muy importante este servicio. Y repito, el precio ahora también ha subido y lo veo correcto, porque eso hace que las empresas también tengan sus beneficios y no haya peligros de que pueda caer en cualquier momento este servicio. Por lo tanto, además quiero felicitar, eso sí, a la empresa ganadora, como nos decía antes el señor alcalde. Cuando yo estaba aquí de concejal, me acuerdo perfectamente, en este mismo salón de plenos, llegaba el gerente de esta empresa a presentarse y nos pedía a ver si podíamos darle en aquel momento algunas horas. En aquella empresa pequeñita, que era un pequeño germen que estaba produciendo, hoy en día puedo constatar que parece ser que ya está en muchos ayuntamientos. Es una gran empresa y me alegra que una empresa, y nosotros además como partido local, pues crezca, esté en muchos ayuntamientos y sobre todo en nuestro querido municipio. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señora Ruiz, ten a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, pois como concelleira de Servicios Sociais estou moi satisfeita de que sexa nesta legislatura onde se formalice este contrato para poder regularizar e garantir unha prestación tan básica como é o servicio de axuda no fogar. Alégrome que sexa unha empresa da comarca, unha empresa na que levamos anos traballando e non houve nada que dicir, señor Barral, como usted dice, que unha empresa pública trataría mellor a xente. Non estou de acordo en eso porque están moi ben atendidos en estes momentos os nosos usuarios. Comprométome a facer un seguimento que garantice a calidade e o contido da oferta presentada. Quero facer un recoñecemento ás empresas que estiveron estes anos facendo neste concello esta labor profesional, en especial as traballadoras e coordinadoras, que nestes momentos de pandemia traballaron máis que nunca man a man para darnos solucións ás emerxencias que se produciron por mor desta pandemia. Ademais, non propuseron en ningún momento unha baixa por parte de ninguna empresa. Dende aquí, quero lle dar gracias, mil grazas a todas. E, bueno, para mí, nada máis, moitas gracias a todos. Pois moi ben, pasamos entón á votación do mismo. Votos a favor da adxudicación do contrato según a mesa de contratación. Votos a favor. Abstencións. Non hai votos en contra, polo tanto, queda aprobado o punto. Pasamos ao que é a aprobación do expediente de adxudicación da concesión administrativa ao uso privativo dos locais do mercado municipal. Bueno, esta é a terceira vez que ven ao pleno. As 3 veces foron por iniciativas privadas. En este caso, hai 3 empresas que manifestaron a súa intención de establecerse na primeira planta do mercado. E, polo tanto, pois, volvemos a sacar o prego, un prego que evidentemente non condiciona o que é a posibilidade de que calquer tipo de empresa se establezca ali. En concreto, quenes pediron hasta o día de hoxe eran floristerías, pero que ten unhas preferencias que ben saben que é os servicios complementarios ao que é o mercado, é dicir, servicios como panadería, servicios como ultramarinos, que podan servir precisamente de complemento ao que se ven facendo abaixo para que sea pois un pequeno complemento e, polo tanto, un supermercado no que non teñan que ir a outro lugar a facer o que é a súa compra. Pero a día de hoxe, volvo a repetir, a iniciativa da xente que ten interés, basicamente, así non lo manifestou, son floristerías, e a partir de aí, pois se presentan outras empresas, o priego valora precisamente o que é os complementos á actividade que se ven desenrolando abaixo, sin a vez poder facerlle o que é unha competencia importante, posto que está regulado o máximo tamén que servicios como de pescadería ou frutería podían ter na planta primeira, non? Polo tanto, os grupos que desen intervir poden facelo, e se non pasamos directamente a votación. Sí, señor Vázquez Gómez. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Vicente, usted dijo que venían aquí al pleno a ver si le daba unas horas. Eso es lo que hay que evitar en los servicios públicos. Hai que evitar que veñan a que lle den unhas horas. Non son súas as horas para regalalas. Por outra parte, falando do tema do mercado, bueno, todos sabemos cal é o problema do mercado. O problema do mercado é que xa a terceira vez que sale isto,
señor Vicente, creo que era vostede tamén, o concelleiro de Mercados en aquela, bo paquete nos deixou, e queda vacante sempre. Iso é que non se fixo unha boa planificación, porque ademais se rectificou para mal, porque ao principio, tal e como estaba, iba na primeira planta, ou sea, na baixa, o peixe, e na de arriba os outros produtos. Se meteu todos abaixo, o que fai é que ahora ali estén todos apelotonados, esta é a planta de arriba, baleira, por falta de previsión. Sempre votamos a favor de que isto se arranxara. Sempre votamos a favor, se é a terceira vez que ven, e tamén imos a votar esta vez. E agardemos que, bueno, a ver se desta vez hai suerte, os ribeirenses se animan, bueno, concurren porque realmente o mercado merece estar ocupado ao completo. Desgraciadamente, por unha mala planificación, supoño que desde aquelas o concelleiro de Mercados ten moito que ver, pois estamos así. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Venimos a votar a favor do inicio de expediente de licitación da concesión dos locales no mercado na planta primeira, os postos 22, 24 e 25, o que si queríamos insistir, señor alcalde, que se cumplan a rajatabla o cumprimento dos pregos de cláusulas administrativas particulares e non ocurra como en outros casos que ocurriron dentro da propia instalación. Gracias. Así espero. Eu teño que decir non sei se é en desagravio dos políticos, dos técnicos ou de quen, que en este caso, pois, igual que para cada servicio municipal hai escrito que é un responsable de ese servicio, no caso de Mercados non existe, non? Eso pode levar a que evidentemente pois non se houbera revisado que en calquer outro caso, deportes, cultura, o facería un funcionario municipal, non? Pero evidentemente en esta ocasión vamos a ter quizá un celo maior, posto que xa, como di outros, somos gato escaldado neste caso, vale? Señor Mariño, pido a palabra. Señor alcalde, señor Cobas, yo en aquel momento, es que a mí me da la impresión que no sé en qué día vivimos ni en qué año vivimos, y viene después una moción que, o un punto que lo recordaré. Pero yo no sé si ahora tendré que pasarme otra vez a concejal de Mercados, pero mire usted, a día de hoy, pues yo habré cometido mis errores en aquel momento. Yo me acuerdo que en mi última intervención en este pleno le comentaba a usted que si usted pensaba que el hormigón tenía efecto chicle o algo así, creo recordar que era mi última intervención en este pleno, y que el mercado pues tenía un espacio, diríjase a la presidencia, un plano, no entre ustedes, un plano determinado y un espacio, pero esos son temas pasados. La gente quedó contenta con la planificación que se hizo en su día, pero yo ahora soy concejal en el momento de Mercados, pero le digo una cosa, ahora que usted ya es socio virtual del equipo de gobierno, pues espero que lo haga muy bien. Y lo de las horas, en aquel momento no se daban ninguna horas, se escuchaban a las empresas que tenían ganas de trabajar para ver cómo se podía realizar mejor su trabajo. Sí, ahora estoy hablando yo, escuche. Y entonces le digo una cosa, señor alcalde, es una obra, lógicamente, como se dijo aquí en su día, de un enorme coste. Es importante que esa obra esté a pleno funcionamiento. Es lamentable que a día de hoy pues no esté a velocidad de crucero, con lo cual le preguntaba yo también hace unos plenos al señor alcalde si la escuela de hostelería, le preguntaba yo hace unos plenos si la escuela de hostelería con sus cocinas, todo lo que hay allí puesto, tenía todos los permisos en regla, si ya podían funcionar las cocinas. Desconozco en este momento si están funcionando ya o tienen algún problema. Espero que estos locales, como dice el señor alcalde, se ocupen rápidamente y coja ese mercado de una vez por todas, con la ayuda aquí a lo mejor del señor Cobas, esa velocidad de crucero. Pienso que todos los concejales que estamos aquí queremos que este edificio esté a pleno rendimiento, no haya espacios libres, pero también aprovecho a colación de este punto que hay que recordar también para que ese mercado, para que la gente quiera ocupar espacio ahí, también hay que tenerlo bien, hay que preocuparse de ese mantenimiento de ese edificio. A veces
la gente se queja de fallos en puertas automáticas, hay gente ahí que se queja de que hay goteras a veces en invierno, se quejan algunos del mercado de falta de vigilancia, sobre todo en esa primera planta. Por lo tanto, todos tenemos que contribuir para que este edificio sea un edificio emblemático, como lo es, pero que intentemos facilitar para que quede cubierto, y lo digo y lo repito, que coja esa velocidad de crucero de una vez por todas. Nada más, muchas gracias. Bueno, vamos a ver, señor Mariño, as cociñas levaban funcionando casi 3 meses. Ali hai unha escola Obradoiro precisamente de cociña. Agora, como ben sabe, tamén pedimos outra escola máis, e aparte temos aprobado dentro dese plan reactiva que usted aprobou, pero á vez non aprobou, que lle dá sustento económico, o cual é así un pouco incompatible, decir que aí temos a posibilidade de contratar unha persona para dar á hostelería cursos de formación. Por lo tanto, esas aulas están a pleno funcionamento. O único que lle digo de incluir é que nos pliegos que quede aberto o procedimento, é dicir, que non, se ven alguén que teña interés no mercado e non se cubren todas as plazas, que o poda solicitar nun futuro. Ahora, lógicamente, se lle darán aos mellores puntuados ou a aqueles que o soliciten, se son igual ou menos que os locales que se piden, non? Pero no caso de que quede algún baleiro, pois no pliego incluiríamos a posibilidade de que posteriormente o poda solicitar alguén para ocupar. Eso pode ser? Sí. Eso pode se facer legalmente? Pode manterse aberto o procedimento? Porque así evitámonos traerlo ao pleno, como trouxemos xa 2 veces ou 3. Exactamente. É que, lóxicamente, ninguén esperaba que volvera ao pleno, porque cando se inicia un expediente, porque hai interesados, e despois desaparecen os interesados, pois é un pouco curioso. Espero que esta vez non desaparezcan. Pero, en fin, sempre tamén existe esa posibilidade. Por lo tanto, se lle parece, pasamos á aprobación do inicio do expediente de adxudicación da concesión administrativa. Votos a favor do mesmo. Unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é algo que comenzamos fai tempo, que é facer efectiva dunha vez por todas a resolución do contrato de concesión administrativa entre o Concello e Promociones Inmobiliarias do Pisuerga, e a partir de aí pois facultar ao alcalde para todos os trámites que sean precisos para que se leve a cabo esta resolución, especialmente o que é a resolución posesoria. Isto non implica que o alcalde, fora do que son as atribucións que teña xa directamente, poda acometer, non? O digo porque o que hoxe me está dando o pleno é simplemente pois esa facultad de levar adiante o que é o punto primeiro, non? De resolver ese contrato e ese contrato de concesión, que por outra parte saben que se extingue directamente por lei, pero calquer cuestión que requirira, en este caso, acordo plenario, pois tería que seguir sendo así, e non as que xa directamente dependan do alcalde como calquer outra, non? Entonces, os grupos que deseen intervir, señor Ferrón. Boa tarde. Como ven, acaba de aclarar, iba a falar ese aspecto, pero como ven acaba de aclarar o alcalde, seguramente con máis claridade que sería capaz de transmitir, este trámite agora o que consiste en que, bueno, pues que o dito dunha forma coloquial, que o Concello tome posesión do que sería a concesión o retome a posesión da concesión con respecto ao aparcadoiro subterráneo do campo da Feira. Ben, si ben é certo que, como antes ben decía o alcalde, máis adiante, a hora de tomar outro tipo de decisións de cara á xestión, e
organización da explotación de servicio por parte do Concello, se requirá traer o tema a este pleno. Sí que en Suma Ribeira cremos que a cidadanía de Ribeira moi maioritariamente considera que é un tema de moita importancia social e económicamente para o Concello o tema dos aparcamentos, en concreto deste aparcamento, deste aparcadoiro. Entón, facer votos ou facer solicitude aquí tamén para que a poder ser con suficiente antelación e non co plato xa preparado e para votar a favor ou en contra de que se as cousas son desa maneira, creemos que sería conveniente e necesario sobre un tema desta importancia iniciar, unha vez que se pase este trámite, intentar chegar a algún tipo de consenso, chegar a algún tipo de acordo previamente xa, antes de sometelo a votación, se se poidese, con respecto a que visión temos de cal debe ser a función deste aparcadoiro soterrado e que, de alguna maneira, ter en conta as distintas sensibilidades que para eso habería que ter en conta. Parece que é público e notorio que hai opinión de moitas cidadáns e de moitos cidadás de que sería desexable de que a xestión e o aproveitamento dese aparcadoiro mellorase, pois, en canto a suprimir os límites horarios que ten na actualidade. Haberá un tema que de crucial importancia como que sería as tarifas que se van a cobrar, o tipo de bonificacións que se poidan dar ás cidadáns en función de distintos aspectos, pero como este non é o momento, como antes se decía, para falar a este respecto, sí que ir un pouco, preparando o campo de discusión para que no día que haxa que tomar outro tipo de decisións que si son de outra índole, pois que se intentase ter un diálogo máis amplo posible e a ver se acadábamos da mellor maneira posible transmitir na medida do posible unhas solucións ou plasmar unhas solucións que foran o mellor acollidas pola maioría a poder ser da poboación usuaria ribeirense. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, creo que xa quedou bastante claro en outras intervencións que tivemos sobre este tema, incluso en rodas de prensa que temos dado e iniciativas que temos sacado a luz, que o BNG estamos pola remunicipalización do aparcadoiro do Centenario. Nós sempre defendemos, xa os que me precederon a min, que fora un servizo público. O Concello de Ribeira, o grupo mayoritario daquelas, con maioría absoluta, creo que era o Partido Popular, se non me lembro mal, que non vai tantos anos, decidiu que fora privado, e isto é o que levou ao desastre, auténtico desastre de xestión privada dese aparcadoiro. Nós, por eso queremos que sexa de xestión pública, que se recupere, que se remunicipalice e que sea de xestión pública. Desa maneira, poderemos facer ofertas para o comercio, poderemos facer ofertas para o resto dos cidadáns cando merquen no comercio, poderemos facer ofertas incluso para a xente que vai aos espectáculos cando saxa no futuro auditorio, pero non teño claro que podamos facer eso todo si se volve a sacar a concesión privada. Por eso nos imos a votar a favor, pero deixando claro a nosa postura de que queremos que sexa de xestión pública. Más nada e moitas gracias. Señor Vilas. Bueno, desde o Partido Socialista estamos a favor e imos a facultar ao señor alcalde tan ampliamente como o dereito sexa posible a delegar na súa persoa cantos trámites administrativos sexan precisos para que a resolución se leve a bo término. Desde o Partido Socialista queríamos saber en que condicións xurídicas e económicas se adquire o parking do Centenario e tamén nos gustaría reiterar e dicirlle que a xestión do parking sexa municipal, con apertura ás 24 horas, funcionando en condicións idóneas para o personal e os usuarios. Gracias. Señor Mariño. Señor alcalde, señor Cobas, veo que usted ya prevé lo que va a ocurrir en el futuro. Espero que mantenga ese voto que está usted anunciando para el futuro. Si
las propuestas cambian y el señor alcalde dijo en Junta de Portavoces, dijo que nos iba a informar de lo que ocurriría a partir del momento que ya queden manos municipales. El futuro, Dios dirá, ya se debatirá, y en este momento no venía ese punto aquí. Señor alcalde, ya sabemos de su sapiencia, de su predicción de futuro también. Además, en el último pleno nos informaba que se encontraba usted muy seguro en su puesto, pues no creía que sus socios, sus supuestos socios, dejaran de apoyarse. Esto viene a colación, no se altere usted, viene a colación, pues que ya se adelante también usted. El señor Cobas en la moción anterior, en el punto anterior, iba a un regreso al pasado de cuando yo era concejal, y el señor alcalde va ahora con regreso al futuro. Digo esto porque viene a colación porque en la documentación que nos presenta en propuesta de alcaldía ya nos adelanta que en el pleno del 29 de julio del 2020, y aún estamos a 22 de junio del 2020, entonces creo que van ustedes ya el regreso al futuro. Digo porque ya venían al otro punto que me mandan al pasado y ahora ustedes veo que van ya por el futuro adelantado. Corrijan ese tema. Dejando esta anécdota aparte, me alegro que este tema, una vez más, se vaya encauzando y esperemos que más pronto que tarde se resuelva, y este partido deja las puertas abiertas a cualquier tipo de negociación a posteriori de este parque. Nada más, muchas gracias. Gracias. Vamos a ver, todos os pasos que se vayan dando de o que é o valor de ese rescate, por decir así, se irán comunicando. O meu compromiso vai máis alá incluso do que son as miñas competencias ou as competencias da Xunta Local de Goberno. E, pois, retomando as últimas palabras do señor Mariño, é negociar o futuro cos grupos de ese aparcamento. Mentras non se chegue a un acordo, o que vamos a facer é facer cumplir, cando menos, o pliego que sirveu de base para esa licitación, é dicir, uns precios acordes ao que o Concello quería no seu momento, apertura 24 horas, lógicamente, e a posibilidad, en todo caso, de alquileres máis amplios. E por que o digo? Porque no momento que isto este recuperado, vostedes saben que hasta o límite do 10% dos ingresos corrientes do Concello e hasta o que é as posibilidades de tempo que nos dá a Comisión de Goberno, podría facer unha adxudicación concesional temporal, non sei por canto tempo. Eso é o que estou dicindo que non vou facer, e podría facer unha vez que isto sea do Concello. É dicir, a miña intención é buscar un modelo cando menos mayoritario. Ao final, meu grupo non é mayoritario. Se se encontra eso, eu tamén manifestei unha cuestión. Aquí se dixo, bueno, isto está así porque é privado. Se non houbera inversión privada, o Concello non podería facer unha inversión que valeu xa daquela 6 millóns de euros. Hoxe mismo o ministro, non sei como se chama ahora, de Fomento, pois xa está falando de retomar o que son as actuacións públicos-privadas, o sistema concesional público-privado que levou a facer moitas infraestructuras. Quero decir que moitas veces a imposibilidade dun Concello ou a imposibilidade dunha administración para facer unha infraestructura fai que sea a iniciativa privada que teña que gastar. A miña opinión, Ribeira no futuro, como calquer outro sitio, vai a necesitar máis aparcamientos públicos que este. Si evidentemente tamén se fai un tipo de competencia desleal ao que existe ao que pudera vir, non vai haber quen queira invertir. E o Concello non ten posibilidades de invertir en lugares como o Jale ou en lugares como onde está a actual auditorio. Por lo tanto, ese eu creo que é o futuro, non? O futuro pois será que dentro de os gastos que teñan que ter as persoas, pois que sepan que habrá un de 30 euros se non alquila todo o mes ou do que sea para buscar a solución ao seu vehículo. Senón, para min é imposible que a través do Concello logremos buscar un sistema eficaz. Pero, dito,
igual que o dixeron o resto dos grupos, simplemente por expoñer tamén o que considero que é a postura do meu grupo, non? Unha vez falado suficientemente, se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor, entonces, da proposta da alcaldía no punto 6, votos a favor. Gracias, unanimidade. Pasamos ao 7º, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do Servicio do Conservatorio Municipal de Música. A verdade é que dentro das bonificacións que temos en moitos eidos, cultural, deportivo, mesmo no que son servicios esenciales como de auga e outros, pois non estaba, digamos, unha bonificación nas matrículas por número de fillos no que era o conservatorio. Iso é o que se pretende, en función do número de fillos, poder facer unha pequena bonificación e, por outra parte, pois, poder fraccionar ese pago, en vez de que a matrícula sea única e a principio do curso, que se poda fraccionar domiciliando ao largo do curso para dar facilidades a todos os pais, non? Por lo tanto, eu antes, cando interviña, era para decir que precisamente unha das teimas que pouco a pouco vamos facendo ou propoñendo do noso grupo é determinadas rebaixas fiscales como se puderon dar tanto en vehículos como en outro tipo de bonificacións que en este caso lle tocan ao conservatorio. Por lo tanto, se algún grupo desea intervir, pode facer. Señor Ferrón, ten a palabra. Palabra, pero non teño micrófono. Ahora sí, ahora sí. Ben, con respecto a esta bonificación, esa modificación nas taxas do conservatorio que se nos propón, quixera facer algunha consideración. Vamos a ver, xa nesto ou noutras ocasións, aquí, se non entendo mal, se non interpretei mal, se non interpretamos mal, o que se nos propón son unhas bonificacións por criterios únicamente ou mayoritariamente de índole de ter por número de membros desa familia. E creo que se nos explicou, ou se me explicou, ou entendín que cando se fan as bonificacións por cuestións de capacidade económica, eso vai afectar a persoas que estén en unha situación de, bueno, pues digamos que de especial necesidade de axuda económica, non? Eso, obviamente, nos parece correcto, de que as persoas en especial situación de necesidade de axuda económica de que reciban esa bonificación, o que a priori non estamos, se digo a priori porque, como procuro dicir noutras ocasións, neste caso tamén me gustaría escoitar as interpretacións, as explicacións que se den, bueno, se valga a expresión, porque me dixen antes a priori, a posteriori. E entón, sería que máis aló de persoas ou familias que estén en unha situación de especial necesidade económica, sí que pode ocurrir que haxa familias que teñan que realizar un esforzo económico moi importante porcentualmente en canto aos seus ingresos, sí que os seus fillos, a súa filla, os seus fillos, bueno, pues queren acceder a este tipo de actividade ao conservatorio. E ben, quizáis, na nosa maneira de interpretalo, pode haber algúns casos nos que haxa familias que, a mellor, en vez de ter un fillo, teñan dúas fillas que vayan ao conservatorio e non son familia numerosa, e que, ao mellor, a súa situación económica lle poda levar porcentualmente a menor esforzo económico que outras familias que teñan que mandar unha filla ao conservatorio e que, a mellor, o seu nivel de ingresos, sin entrar nas tasas que os servicios sociais do Concello aconsellasen bonificar, recibisen bonificación. Entón, creemos que neste e noutros casos se debía de facer, na medida posible, medidas tendentes no factible a que se incrementase o número de persoas usuarias deste servizo, porque tamén seguramente eso podría facer
axudar a que os costes dese servicio, a repercusión dos costes dese servicio nos usuarios e nas usuarias dese servicio fose menor, e que de alguna maneira hasta resulta, a noso entender, un pouco bueno, pues especialmente inadecuado e desafortunado que se propoña incluso a que non ten familia numerosa pero que ten unha segunda filla estudiando no conservatorio entrar nunha bonificación cando mellor outras persoas cunha primeira filla ou cun primeiro fillo, como ben dixen antes, ou como dixen antes, requerirían de maior esforzo, non? E é por eso que creemos que noutros casos é importante pois que se favoreza as familias con máis dunha filla, con máis dun fillo, se favoreza as familias numerosas, pero co binomio de ter en conta tamén a situación económica desas familias, non? E de por sí solo, pois non estamos moi de acordo en que se podría decir todas as axudas son boas, pero máis nos tempos que corren e seguramente nos que nos tocan de correr, a capacidade económica do Concello de cara a bonificar distintas actividades que realiza o Concello pois é limitada, se pode ir menguada e está veñen tempos nos que pode haber e o gallá a situación actual vai avanzando da mellor maneira posible para toda a cidadanía, pero podemos chegar a situacións nas que as axudas do Concello non se podan ampliar ou non se podan ser as que se necesitan, non? E entonces que en este caso e en adiante creemos que sempre ou casi que sempre se teñen que ter en conta as situacións económicas de cada un, aparte de que quizás desde un punto de vista, e remato, quizás desde un punto de vista do pouco que leí, do pouco que fun capaz de interpretar da información que se nos deu, bueno, leíno, pero digo que igual da miña pouca capacidade de interpretación do que leín, igual incluso podería parecer desde un punto de vista técnico un pouco rebuscado que a unha familia sin ter familia numerosa, porque un segundo fillo e sin ter en conta a situación económica, por esa segunda filla se vexa bonificado. Non digo que sexa ilegal, digo que parece que técnicamente, políticamente, supoño que, e por eso se trae aquí, este pleno ten soberanía para decidir sobre eso, pero esas son as salvidades que, con todos a sensibilidade a todas as familias que teñan varios fillos que estén interesados ao final por un acceso, unha actividade que non hai que buscar evidentemente por parte do Concello en a rendibilidade, cando o fin é un acceso á cultura que sexa o máis amplio posible, pero na medida do posible para todas, o máis amplia posible, pero ca maior igualdade posible de oportunidades para todo o mundo. Moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, é que realmente hai dous tipos de medidas. O primeiro que é o fraccionamento do pago, que é unha cousa que depende do Concello, aquí non hai que pedir permiso á Diputación, como pode ser co IBI e con outras cousas, e me parece correcto que o Concello o faga, sobre todo tamén con vistas a que seguramente, e oxalá me equivoque, estamos a punto de entrar nun momento de crisis e está ben que a xente poida pagar fraccionadamente, en fin, pareceme unha cousa adecuada. Aí estamos totalmente de acordo. Con respecto ao da reducción por familiar, bueno, non deixa de ser un avance moi pequeno, pero tamén, é unha cousa que me pesaba así un pouco, que non sei se era exactamente o que quería decir o señor de Sumer Ribeira, que hai que mirar o nivel de renda. Pero en este, como en outros moitos rebaixas que se fan, hai que mirar o nivel de renta para non ser inxustos. Pero de todas maneiras, considero que é un avance e nós imos a votar a favor. Moitas gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista, vista a proposta da alcaldía a este pleno, e vistos os informes de Secretaría, Intervención e Tesorería Municipal, imos a votar a favor da modificación que se plantexa polas tres causas de permitir o pago fraccionado en mensualidades, a bonificación cando haxa máis dun membro da unidade familiar estudiando no centro e a exención para aqueles estudiantes que acrediten a imposibilidade económica para a unidade familiar. Gracias.
Gracias, señora Pouso. Gracias. Ben, por parte do noso grupo imos a votar a favor en referencia ao que aquí se facía alusións por parte de outros grupos a esa petición de que se apliquen bonificacións en criterio pois da capacidade económica. Evidentemente eso sería o máis xusto, pero como esta bonificación que se está recollendo aquí en esta ordenanza para a tasa do conservatorio, sería conveniente aplicar tamén esas bonificacións en base a criterios de capacidade económica, porque sería o máis xusto, o máis legal ao resto das tasas que recollen bonificacións. Como decía o señor Covas, isto supón un avance, sin duda, e todo que sea apoio á familia é algo positivo, pero tamén insistirlle, señor alcalde, que o número de alumnos, digamos que a xestión para tramitar este tipo de bonificacións, eu creo que non se presentaría nin demasiada carga de traballo, nin, o sea, administrativa, me estou a referir, polo número de alumnos, e sería algo perfectamente viable. E eu sí que coincido co que aquí se decía por parte dos outros grupos, en que en base unhas bonificacións en base a esa capacidade real económica, pois sería o máis xusto. Tamén é certo que sabemos que non toda a realidade se recolle nas declaracións da renda, eso tamén o sabemos todos, pero bueno, eu creo que debería ser a tendencia pola que deberíamos orientarnos. Tamén é certo que hai pois outras tasas que gravan actividades como pode ser, por exemplo, as do ámbito do deporte, que polo número de usuarios que moven, pois sí que suporía unha carga administrativa e sería unha cantidade inxente de traballo manejar todos esos datos para aplicar unhas bonificacións de xeito xusto en base a unha capacidade económica. Pero, mentras tanto, nos vamos a apoiar esas bonificacións cando hai varios irmás no centro. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Simplemente decir que é a aprobación inicial, pero que o conxunto, digamos, de normas fiscales do Concello é o que ao final temos que valorar. É dicir, se aplicamos en todos, dificilmente algún servicio vai a estar o ingreso pois ao nivel do coste. Este xa é un servicio como moitos dos que estamos falando, de deportes e outros, que son servicios que os ingresos non cubren os costes. Eso pódese facer en todos os servicios? Evidentemente non. En algún servicio vamos a ter que ter uns ingresos que permitan as bonificacións en outros. Entonces eu creo que en ese conxunto fiscal que temos en Ribeira é un conxunto fiscal bastante xusto e equitativo. A partir de aí, evidentemente, había, eu creo que algunhas cuestións que por a tendencia de 20 anos aprobando a subida do IPC, pois que se acabaron disparando, como podía ser o de vehículos. Que fixemos? Pois levamos 5 anos rebaixando, non? Entonces, bueno, ao final, digamos que o que ten que ser xusto é todo o sistema. Haberá cousas, evidentemente, que compensan outras, porque se todos os servicios son deficitarios, evidentemente, pois non habría quen fora capaz de levar nin este nin ningún concello adiante. Isto eu creo que é un avance para igualar co que é outros servicios municipales, que efectivamente é un incentivo para matricular a un segundo fillo, que en outras circunstancias pois igual tamén o dificulta a capacidade económica. E terceiro, como decía o señor Vilas, hai unha exención para todos aqueles que os servicios sociales por o cálculo do módulo ponderado, que tamén pode facerlle gratuita o que é a tasa, non? Por lo tanto, bueno, creo que a ordenanza fiscal con este paso é máis xusta, máis equitativa, e evidentemente, pois, se hai algunha modificación final, pois tamén este pleno decidirá. Dito isto, pois pasamos entonces a votación. Votos a favor da aprobación inicial, pois tamén unanimidade, e pasamos xa perdón, que? Xa está en Suma Ribeira, perdón, non lle vin. Pasamos entonces ao que son as proposicións. A primeira é do BNG, que vai defender, polo que entendo, o señor Pérez Barral, interesando medidas para liderar unha saída socioeconómica xusta para o sector do mar.
vostede dirá como ordenamos o debate e a partir de aí o que ten é o dereito de ir defendendo unha a unha ou ben agrupar algunha, pero iso é decisión súa, así que ten a palabra e ten ese poder de decisión sobre estas proposicións. Ben, moitas grazas. Dende o BNG presentamos no seu día esta proposición xa no mes de abril porque considerábamos que o sector do mar era un dos grandes prexudicados que estaba pasando a crise do coronavirus tamén de maneira que non se estaban tendo en conta todas as súas propostas, non? Dende o BNG reclamamos que se aumenten e se amplíen as axudas directas ás confrarías polas perdas dos ingresos nas lonxas e o impacto nos postos de traballo. Reclamamos, ademais, que haxe unha forte promoción de produtos galegos para a compra de comedores de centros públicos, por exemplo, para que así tamén as nosas crianzas e a rapazada poidan ter produtos de proximidade e de boa calidade. A regularización dos prezos en orixe para evitar abusos, como a trazabilidade, etc. Consideramos desde o BNG que é momento de apoiar sen tatexos o sector do mar en Galiza. Reclamamos que a Xunta de Galiza tamén, o Goberno Central, dispoña de todos os recursos na súa medida para que o sector do mar poida salvar esa crise económica derivada do coronavirus. Consideramos que é un sector fundamental. Lembremos que, por exemplo, en Galiza hai miles de postos de traballo vinculados non só ao sector do mar, senón tamén aos postos de traballo vinculados ao sector marisqueiro e aos postos de traballo indirectos. Quero lembrar que nun primeiro momento, por exemplo, o marisqueo non foi unha actividade que puido parar e que despois da presión exercida polo BNG, das propias mariscadoras de todo o sector, acolléronse a esas figuras do ERTE e tamén que puderon paralizar a súa actividade porque realmente ninguén estaba comprando marisco ou, por exemplo, a hostelería, a restauración estaba pechada e que, polo tanto, non demandaban eses produtos, non? Ese considero positivo ese cambio de criterio que tivo o goberno do Partido Socialista e que dende o BNG defendemos que esas axudas se tiñan que habilitar desde o primeiro momento, non? Ante a situación que está vivindo o sector do mar, consideramos que tanto a Xunta como o goberno se deben implicar para paliar as perdas que poda ter este sector e consideramos que Ribeira tamén como un motor do sector do mar, debería tamén abandeirar esas reivindicacións que está tendo o sector, non? Xa ven pola propia proposición que moitas medidas quedaron un pouquiño desfasadas co paso do tempo xa e que hai algunhas medidas xa postas en marcha e polo que eu lles convidaría a que fagamos unha reformulación dos puntos 3, 4 e 5. Xa desbotaríamos tamén o 2 e o primeiro e o segundo porque xa sabemos que están en marcha certas medidas por parte da Xunta e tamén do Goberno do Estado como as que mencionaba antes, non? Como a figura dos ERTES que se podían acoller as mariscadoras e mariscadores e que polo tanto reformulemos as tres últimos puntos para reclamarlle ao Estado que aumente e que dispoña de todas as axudas económicas para o sector do mar, tanto marisqueiro como da pesca, tamén que a Xunta de Galiza faga unha campaña de promoción de compra dos produtos galegos de proximidade e tamén que garanta que as confrarías dispoñan de todas as axudas para paliar as consecuencias que está traendo o coronavirus, non? E por último, moi importante, aí considero que debemos facer moita presión que os fondos da Unión Europea, incluída a demanda dos fondos europeo marítimo de pesca para as persoas afectadas poden recibir as axudas que lle permitan garantir os seus postos de traballo, non? É fundamental que garantamos que eses fondos que veñan da Unión Europea se invistan na mantención dos postos de traballo que actualmente están vinculados ao sector do mar. Por agora non máis nada, grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Señor Fer... Ben, agradecer a proposición presentada polo BNG e a compartir mayoritariamente o que acaba de dicir o compañeiro Luís Barral. Ben, quizáis, como estamos, bueno, como el dixo, porque as situacións que foron avanzando e que se podía permitir algunha reformulación, eu, si está vostede de acordo,
igual se fala un momento que sí, de suprimir o apartado 2, pero no apartado 2 igual se podería incluir algo, se está vostede de acordo, de que eu creo que nunca está de máis que solicite da Xunta de Galicia que tamén das institucións competentes e tamén mentras dure estas medidas de prevención que necesariamente todos temos que cumprir desde o punto de vista sanitario, que nunca está de máis solicitar que se reforcen as medidas para garantir a seguridade nos barcos, non? E entón que igual, bueno, entendo perfectamente que neste bueno, pues, resumen que se faga e sin querer quitar ningún protagonismo ou intervención nesta proposición e ademais que xa o propoñían vostedes anteriormente, eu, bueno, pues de conversas e de relación que mantiven tamén con algúns mariñeiros ao longo destes sanitariamente convulsos últimas semanas, últimos meses, non eran poucos os que tiñan algunha preocupación ou tiñan preocupación, non quero aquí ahora entrar no campo de moitos cualificativos, pero tiñan preocupación polo risco, polo incremento de risco sobre os cidadáns normal que podría ter o ter que bueno, pues embarcar e traballar nun barco nunhas condicións no que obviamente existen unhas limitacións en canto aos cumplimento das medidas preventivas e que se reforcen a medida posible estas medidas para que na medida do posible pues, o traballo de todas as persoas do mar sexa máis seguro. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista apoiamos o sector do mar, apoiamos tamén as medidas que propón o compañeiro Luís Barral e tamén os apuntes que puso o compañeiro Xurxo Ferrón. E aprobamos esa reformulación para solicitar axudas para a pesca e o marisqueo, cofradías e agrupacións de mariscadores. Gracias. Gracias, don Emilio González. Ten a palabra. Hola, boas tardes, señor alcalde. Boas tardes a todos. Señor Barral, con estas medidas que están usted pedindo, non sei en que país vive. Non sei se vive aquí en España, en Ribeira, ou non se entera do que pasa aquí. Aquí vou a ler unha nota de Margarita Pérez Sánchez, que é a directora provincial. Por o que dicía usted no punto 1. A actividade extractiva pesquera e marisquera non está incluída dentro das actividades suspendidas no anexo do Real Decreto 463/2020 de 14 de marzo. Asimismo, en el citado Real Decreto, en el artículo 10.6, se habilita al ministro de Sanidad para modificar, ampliar, restringir las medidas, lugares, establecimientos, actividades enumeradas en los apartados anteriores por razones justificadas de salud pública. Por tanto, la Consellería del Mar no es competente para dictar una resolución declarando el cese de la actividad extractiva pesquera y marisquera. Por tanto, la resolución de la Consellería do Mar aprobada el cese de la actividad extractiva marítima pesquera e marisquera no es un documento que acredite la situación de fuerza mayor para solicitar la prestación del cese de actividad. Para pedir o cese de actividad nunca se pode facer sin consultar cas cofradías. Quisiera preguntar se usted consultou con algunha persona das cofradías. Estou de acordo nas axudas. E quen vai a defender aos mariñeiros porque eu sou mariñeiro, por encima de todo. Vou dicir unha cousa, levan 20 días indo ao mar. Os mariñeiros temos unha peculiaridade moi grande, que sabremos salir a flote sempre. Somos os olvidados de sempre, pero non vou olvidar aos mariñeiros. O que sí vou dicir que non vou usar a política nin a hora que veñen as eleccións
para poñer puntos para ganar votos. Os votos hai que ganándoos traballando ca xente. En Aguiño xa levan 3 días indo aos percebes. Están vendendo regularmente ben. Levan 20 días de actuacións. Que queremos? Cortarlle ahora o flujo? Os ERTES, ustedes, co partido que gobierna en Madrid, non foron reconocidos para os mariñeiros. Non sei se os sabrá, a día de hoxe ainda non se lle pagou unha peseta dun ERTE a un mariñeiro. Está dicindo que o gobierno de Madrid, ustedes son cooperantes do gobierno de Madrid. Díganlle a señorita Ana Pontón que axude aos mariñeiros e que non lles mande estas cousas. Por eso non estou de acordo en todo isto que están falando. En canto, vou dicir unha cousa máis, foron reclamar axudas a Unión Europea, non reconocen as cofradías, o Fondo Monetario Europeo, foron a Madrid, están pendientes dos ERTES que lles pagues nada, papeleo para aquí, para lá, ao día de hoxe non lle pagaron ningún aquel. O seu axuda de gobierno é o gobierno. E vou dicir outra cousa máis, foron á Xunta de Galicia e ahora mismo hai un poder de 77 millóns de euros que os donou a Bantemar, entérese, que desos vanse a repartir para pagar, porque os mariñeiros seguiron pagando as súas cuotas e sin ir ao mar, e polo menos esos 77 millóns van a servir para pagar os gastos que non van a ser todos, pero polo menos proporcionar os gastos de esa cousa. 400.000 euros van a vir para rederas. As lonjas está por determinar o que cobrarán. Por culpa os mariñeiros algúns tocabanlle 14 euros, nada máis por unha dorna. Entón chegouse a unha opinión de pagarlle 500 euros. Aos barcos do Gran Sol ao mellor 40.000 euros. É moi difícil meter todo, o sector do mar, os barcos grandes cos barcos pequenos e os mariscadores. Sei que hai moitas cousas que falar, pero para falar hai que cerciorarse e estar en contacto ca xente que é do mar. Por a miña parte, nada máis, eu non vou votar a favor ningún noso grupo. Este grupo defenderá aos mariñeiros por encima de todo, pero non hipocresías. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor González. Señor Doval, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Anticípolle que vamos a votar a favor da súa proposta e tamén a súa reformulación. Estamos de acordo con ela, xa que dende o mes de abril xa se fixeron diferentes actuacións, pero queremos matizar algunhas cuestións. Ribeira, como municipio mariñeiro que coñece de primeira man as dificultades que está a pasar o sector do mar. Por ese mesmo motivo, dende o primeiro día, mantúvese contacto cas confradías do municipio e ca lonxa de Ribeira para poder apoialas e axudalas en todo no que o Concello tivese na súa man. As competencias sobre a regulación da pesca e de marisqueo recaen principalmente na Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar. E teño a ben dicir que o mércoles pasado tivo lugar na lonxa deste municipio a presentación do plan de axudas que resume a resposta da Xunta de Galicia ante a crisis do COVID-19, como recordou o meu compañeiro Emilio. Este plan, denominado Aventamar, está dotado con unha cuantía de 72 millóns de euros distribuídos en 5 liñas de apoio que van a dar, en un principio, liquidez e solvencia ás empresas do sector dotadas con 22 millóns de euros. Axudas por valor de 7 millóns de euros para os barcos e pesqueiros que cesaron a súa actividade ou ben mantuveron e registraron pérdidas. 600.000 euros para as confrarías e as xestoras das lonxas. Un plan de axudas para os mariscadores e mariscadores que cesaron a actividade polo peche dun canle Oreca dotado con 5 millóns de euros, ademais de outras liñas de axudas presentadas aos diferentes representantes do sector. Tendo en conta
as escasas competencias que unha entidade local ten sobre o sector do mar, en referencia á súa pregunta de instar a Consellería a demanda de unha maior cuantía dos fondos do FEN, compre decir que dende a Xunta de Galicia xa se iniciaron as devanditas accións, como exemplo señalar que as liñas de axuda a barcos e pesqueiros e a mariscadores e mariscadoras conta ca participación de ditos fondos. E logo, en relación á demanda de peche do marisqueo, dicir que a propia Consellería manifestou a imposibilidade de vela a cabo ao ser esas competencias abocadas polo Estado, para así facer competente o Ministerio de Sanidade, co cal encoméndolle dirixirse ao ministro en sede parlamentaria a través do seu diputado para a depuración de responsabilidades que Ribeira neste caso non ten. Nada máis e moitas gracias. Señor Pérez Barral, para reformular e acabar. Ben, moitas grazas. Avanzarlle a Suma Ribeira, que si, non hai problema por incluir o punto segundo. Agradecerlle ao resto dos partidos que as súas intervencións e o seu apoio. A verdade é que a min preocuparíame no momento en que cadre continuamente, constantemente co Partido Barbanza Independiente, non? Sabemos que vostedes van a votar en contra, é lóxico que vostedes voten en contra de propostas en positivo para Ribeira. Vostedes xa os cega a visión, toda a oposición que lle fan tamén a oposición, pero non paga a pena entrarlles no xogo, non? Para reformular a proposta, o número 2 quedaría como está, o punto número 3 podría reformularse se os grupos o ben considerable, que sería o Concello de Ribeira insta ao Goberno do Estado a habilitar maiores axudas das que hai previstas para o sector do mar, contemplando as persoas que tiveron perdas, as empresas que tiveron perdas e demais, non? No número 4, solicitar que a Xunta de Galiza poña en marcha axudas para garantir as actividades das cofrarías e promocionar os produtos do mar, ou facer unha campaña de produtos do mar. E o último, o quinto, pois quedaré igual, en todo caso tamén acrecentar, solicitar que a Xunta de Galiza e o Goberno do Estado pois reclame as modificacións que sexan necesarias, e o resto quedaría todo igual. Se lles parece ben, pois podemos votala. Bueno, vamos a ver, é un par de precisións, é dicir, vamos a ver, no punto 2, a quen depende ou quen dá o permiso para salir ao mar é Capitanía, é dicir, quen marca as medidas que ten que levar, si é o que se refiere, quen ten que levar un barco é precisamente a autoridade, en este caso de Fomento, o Ministerio de Fomento, que por certo se desentendeu totalmente, ahora todo que os despachos pasoullos ás cofradías, cando eso era algo inmediato no mismo día, que se cambiaba o despacho, non sei que, o teñen que facer as cofradías e cun anticipo de tempo que ao final estás volvendo tolas, non? O digo porque a non ser que se refiera a algún outro tipo de medida concreta nas embarcacións ou nos protocolos, vamos a ver, non depende da Xunta de Galicia. E despois, en canto ao punto terceiro, aquí xa se dixo que con fondos propios a Xunta aprobou 77 millóns, se lle parece no de solicitar as axudas á Xunta, eu se licitaría que pudera ser que a Xunta axilice ou poña en marcha ca maior celeridade posible esas axudas, non? Porque as axudas están aprobadas, as cofradías xa chegaron. Sí, bueno, que tamén hai, que tamén é a de Vai de Peixe, pero quero decir un pouco por, entende, que se molle tamén o Ministerio de Fomento, porque pasa unha cousa, eu saben que en este tema do COVID non quixen en absoluto facer ningún tipo de política, é moi difícil tomar decisións, se pode equivocar 1000 veces, pero o Ministerio de Fomento en este caso ainda non se reincorporou ningún, están ausentes, que podíamos aproveitar para pedir que Ribeira teña capitán marítimo de unha puñetera vez, porque que teña que vir da Puebla tamén ten bemoles, pero bueno, como non é o caso, eu non lle quero chafar a súa proposta, diría que esas precisións, non? Que bueno,
que o traballo administrativo que ten que facer a Capitanía o siga facendo é que libere de traballo ás cofradías, non, que foi o que lle encomendou. E por outra parte, efectivamente, a Unión Europea non está reconocendo ás cofradías como operadores de mercado e, polo tanto, deixaos fora desas axudas, non? Pero, bueno, ese punto eu creo que estamos todos de acordo, o de que se poñan en marcha co que vostede diga a actividade das cofradías as axudas, do Estado exactamente igual. En canto á seguridade dos barcos, pois eu facería aí esa precisión. Sí, pola nosa parte non hai ningún problema, pero, bueno, tamén lembrarlles que a Xunta pois ten competencias en aguas interiores, non? Tamén, nese caso, os protocolos que pode dictar a Xunta, ou polo menos as recomendacións, pois van tamén nese sentido, non? Mais nada, e grazas. Teno que decidir o propoñente. Todo xunto a súa proposta, despois ya pasa ao secretario para que non haya, digamos, tampouco erros de interpretación. Entonces, se lle parece, votamos todos xuntos os puntos, que se eu non me aclaro e por que o señor secretario o teña claro, sería solicitar a Xunta de Galicia que poña en marcha medidas que garantan a seguridade nos barcos e medidas dirixidas a unha saída comercial do peixe que se desgarca, e ao Ministerio de Fomento, o que sea, a que se implique no seu traballo e libere de carga ás cofradías, se lle parece, vale? O punto segundo é como vostede dixo. O punto terceiro, pois, solicitar da Xunta de Galicia a máxima axilidade na marcha das axudas que garanten a actividade das cofradías, e o punto quinto, como vostede tamén dixo, parece. Pois entonces pasamos a votar tal como o señor Pérez Barral dixo. Votos a favor da mesma, votos en contra, abstencións, pois queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición tamén do bloque sobre medidas de reparto de máscaras. Ten a palabra o señor Vázquez Cobos. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, como vostedes ven, esta é unha moción que foi presentada no mes de abril, co cual xa está en parte desfasada, por así dicilo. Daquelas había o reparto de máscaras se facía as primeiras persoas que empezaban a acudir aos postos de traballo, e o Ministerio repartía as máscaras no transporte, no metro, no tren. Dicíamos nós aquí nesta moción, pois que claro, o sistema de transporte en Galicia non era o mesmo que en calquera desas outras cidades, ni en calquera desas outras comunidades autónomas e nacionalidades do Estado. Por lo tanto, aquí malamente iba a ter efecto ese reparto. E por outra parte, tamén falaba eu aquí na exposición de motivos que as administracións locais habían artellado un sistema para repartir máscaras, pero claro, era unha máscara dun solo uso. En Ribeira tamén se fixo, daquelas que as dificultades, en fin, cos problemas pois que houbo, pois os concellos en fin, deron un paso adiante e o fixemos, e o de Ribeira tamén, pero tampouco nos parecía esta unha solución inda que pudera valer para un momento, unha solución para o que parece que se nos ven encima e que continúa agora, non? Por eso reformulo un pouco a exposición de motivos dicindo que se a máscara é obrigatoria, non? Pois hai que ter as facilidades, deben ser tamén para os ciudadanos, e claro, o que non pode requerer o preso económico todo sobre os cidadáns, non? Porque se é obrigatoria, tamén agora mesmo sabemos que é de primeira necesidade, e debería ser, na nosa opinión, sin IVE. Desde o 22 de abril ata o 31 de xullo, o Congreso dos Diputados aprobou que
a compra de material, deste material, de máscaras, luvas e tal, cando sea para entes, en fin, públicos, entidades sin ánimo de lucro, pois non teñen IVA. Pero, se calquera de nós vai comprar unha máscara a unha oficina de farmacia, pagamos o 21% de IVA. Entonces nós dicimos, por que hai que pagar o IBI? Por que non se aplica esta reducción tamén aos particulares se é de obrigado cumprimento o uso da máscara? Claro, aquí non entra solamente o Goberno do Estado, aquí nós pensamos que tamén entra o Goberno da Xunta, porque, claro, o señor Feijóo, na nosa opinión, non se pode cinguir exclusivamente pois a crítica, sino que nós creemos que ele debe de actuar, eles, o Goberno, deben de actuar poñendo en marcha un sistema propio de Galiza, como fixeron outras comunidades autónomas, que garanta a distribución gratuita a través dos Sergas, en este caso, a toda a ciudadanía, a lo menos, digo eu, mentras exista o risco de contagio. Por iso, o Grupo Municipal do BNG propoñemos, xa o fixo tamén o BNG no Congreso e no Parlamento, que sexa ese reparto pola Seguridade Social. Por qué? Porque así se garante o acceso universal e, sobre todo, tamén porque hai sectores da poboación que teñen maiores dificultades económicas e que así tamén estarían cubertos isto, porque non cabe duda de que mercar estas máscaras que son dun só uso unha familia de 4, 5, 6 membros, pois isto ao cabo do mes suponlle unha cantidad de cartos importante, porque vostedes saben que esta máscara non se pode usar dun día para outro ni nada, non? Ben, entonces, o acordo que propón o Grupo Municipal do BNG é o seguinte: instar a Xunta de Galicia como administración con competencias en materia sanitaria e de saúde pública a que estableza un sistema de acceso aos sistemas de protección, máscaras e luvas, a través dos Sergas, garantindo que cheguen a toda a ciudadanía por medio das oficinas farmacéuticas de xeito gratuito. Este é o acordo que propoño. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Sí, señor Ferrón. Sobre este tema das máscaras, distintos aspectos, non? Que primeiro que desde varias administracións, tema do IBE das máscaras, non? Debe do IBE das máscaras. Desde varias administracións se poñen casi habitualmente disculpas, se poñen disculpas relacionadas con que é por culpa de Europa, con que non se pode reducir o IBE, que o IBE é como dun artículo de luxo, non? O IBE normal, do 21% das máscaras, nun contexto de que toda Europa está implicada neste tema desta crise sanitaria, desta pandemia, e parece unha insensibilidade por parte das distintas administracións, e algo vergonzoso que a estas alturas non se tivese axilidade suficiente por parte das institucións competentes, e non me vale a disculpa de que se opón Europa, pois que se leves Europa e se cambie, e a cidadanía tiña que estar pagando o IVA o IBE do 21% con respecto ás máscaras, non? Entón, neso, non sei a viabilidade técnica ou viabilidade legal de que isto fose sin IBE. En todo caso, pensamos que isto é unha situación anómala e anacrónica nos tempos que corren, que van as cousas avanzando con celeridade neste contexto da pandemia, non? E globalmente, claro, estas cuestións de esta reformulación que se fai agora por parte do BNG desta proposta, ben, nós pensamos que en Suma Ribeira pensamos que en coherencia co que parte do que se expuso anteriormente en outra proposición, tamén
as administracións, en este caso a Xunta de Galicia, pero tamén o Ministerio de Sanidade, tamén o Goberno Central, tamén hai unha situación que ven derivada de crise económica, motivada por unha crise sanitaria e ten unha repercusión moi especial, moi contundente no aspecto económico, e que, si ben podría ser desexable que todas estas máscaras que son necesarias, que son imprescindibles, se repartiran gratuitamente, nosotros tamén creemos que a Xunta de Galicia estamos de acordo en que isto se reparta, que sexa unha competencia, seguramente o profesional máis acaído para, en base a un marco legal, establecer as necesidades de cada usuario, sexa o médico de cabeceira e sexa o médico de atención primaria, sexa en atención primaria onde se podan realizar estas prescripcións, e que, de alguna maneira, creemos que, creemos non, é certo, porque pasa co que para a prescripción, para a dispensación das medicinas, que os datos económicos das persoas que recollen nas oficinas de farmacia os medicamentos prescritos polo médico da Seguridade Social, polo médico dos Sergas, son en función, a aportación en función da situación económica de cada quen, e nosotros tamén creemos que, no caso, en todo caso, que no caso de que non fose viable desde o punto de vista económico, se así é, que isto se repartise gratuitamente para todas e para todos, sí que creemos que en algúns casos, obviamente, sería necesario, como tamén para as medicinas, de que isto se reparta gratuitamente, pero tamén creemos que se podería, ou seríamos permeables, sin excluir a proposta que fixo antes o compañeiro Xosé Cobas, de que de alguna maneira fose posible de que na medida, segundo a situación económica de cada quen, se fixera unha contribución, se poidera dar o caso de que algunhas persoas, algúns usuarios e usuarias poderan facer unha contribución de cara a facer esta crise económica tamén máis sostible, e este sistema sanitario, o presuposto do sistema sanitario, que indudablemente que se está vendo afectado, se podrá ver afectado máis nos meses que seguen por esta crise de orixe sanitario, pois que pode haber un mantenimiento deste sistema, non? E si facer fincapé en de que, bueno, ainda que ás veces isto poda parecer unha postura máis testimonial que de outro tipo, que non debería selo, de que a reclamación do IBE, a reducción do IBE, sí que creo que este Concello deberíamos de transmitir que realmente é algo, bueno, aberrante que a estas alturas se teña que pagar un 21% de IVA polo uso das máscaras, non? E globalmente, xa remato, bueno, estamos de acordo estou de acordo sobre todo isto, sobre a marcha que estamos hoxe negociando esta reformulación das propostas, con a proposta que se mantuvo, e non, vamos, non tería en contra de que se aprobase así como estivese, non? Sin embargo, si quería facer esta matización de que ás veces, por moito que nos guste a gratuidade das cousas, neste caso, a mellor deberíamos de ser un pouco precavidos a hora de pensar como si os que aquí estamos facendo a proposición tivésemos, ainda que non é o caso, pero tivemos responsabilidades de goberno, tamén a nivel de xunta, a nivel de goberno central, e tivéramos que repartir as posibilidades económicas desa Consellería de Sanidade, desa Consellería ou dese presuposto de goberno central para facer fronte a un montón de necesidades grandes e urxentes que está plantexando esta pandemia. Moitas gracias. Gracias, señor Vic. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista considerábamos que esta proposición estaba un pouco extemporánea, pero, bueno, vista a reformulación do señor Cobas, facendo constar que o Concello non ten competencias para quitar IVA destes produtos, pero, bueno, vista a reformulación, imos a votar a favor para que se poda dispensar a través dos Sergas e que a tarxeta sanitaria, pois as mascarillas. Gracias. Señor Mariño. Señor alcalde, señor Cobas, vamos a ver. 2,2 millones de mascarillas y 700.000 gallegos beneficiados. Yo entiendo que ahora usted está en chip
oposición, chip, elecciones, pero los datos son ahí. Y el IVA tendrá que comentárselo a su socio competente en Madrid, de pasarlo al IVA súper reducido. Ya sabe a quién me refiero su socio, no el de aquí de Ribeira, sino en Madrid también. En el reparto de máscaras, creo que su moción, hombre, llega un poco fuera de tiempo, pero bueno, no por usted, me refiero, sino por la fecha del Pleno. Pues creo que usted y todos los partidos que estamos aquí ponemos la mejor voluntad en unos difíciles momentos. Tengo que decir, a colación de esto, que soy crítico también en cómo se ha realizado, eso sí, el reparto de esas mascarillas por parte del Ayuntamiento, hizo en su momento, ya lo he dicho creo que en más de una ocasión, creo que sin ningún criterio sanitario, y me atrevería a decir si se cuela algún criterio político en ese reparto, porque he comentado más de una vez que creo que había personal en el Ayuntamiento que no tenían por qué ser gente que formaba parte de la lista del señor alcalde o miembros del equipo de gobierno repartiendo esas mascarillas. Pero bueno, dicho eso, en este momento la Xunta de Galicia está haciendo un reparto a través, como dice usted, de las oficinas de farmacia, y yo creo que está garantizando a día de hoy su disponibilidad a todas las personas con dificultades económicas. Y también, sobre todo, la mayor parte, la gente más afectada, a pensionistas con aportación farmacéutica gratuita o aportación farmacéutica de 8,23, 8,25 euros al mes. Eso hace, de lo que le decía yo antes, esos 700.000 gallegos beneficiados. Esta mascarilla se entrega, eso sí, en este momento por la Xunta, en un sobreprecintado, no se deja ningún buzón, no se entrega de cualquier receito y con todas las medidas higiénico adecuadas. Me pregunto si algunos de los que han repartido mascarillas en su momento hace unos meses después repartirán votos para favorecer algún interés político. Pero ahora bien, cada cual que aguante su vela. Y ahora me refiero al señor Vilas. Señor Vilas, su gobierno del Partido Socialista asigna a Galicia, reparte en Galicia, dota a Galicia de 226.000 mascarillas. Eso hace, haciendo números, 8 mascarillas por cada 100 habitantes. Mire usted, 5 veces menos que en Ceuta, y en Madrid 28 mascarillas por 100 habitantes, y eso que la tenían ustedes y la tienen tomada con la presidenta de Madrid. Eso sí, su ministro dice que a señor Vilas que se ha dejado la piel. Por cierto, con este IVA, repito, del 21%. En este caso, la Xunta, repito, entrega este kit y creo que lo hace, en este caso, realmente bien, y creo que llega a un espectro de población bastante amplio. El gratis total, pues en este caso, no es factible, y hago este llamamiento para que todos los que nos oigan por diferentes medios, redes sociales, los que nos estén escuchando, pues que sepan que si tienen ese familiar, ese abuelo o esa persona que puede entrar en estas opciones que da la Xunta de Galicia, tienen en cualquier oficina de farmacia de forma gratuita ese pack de 3 mascarillas, que no sé si volverá otra vez a entregarse, pero de momento hay 700.000 gallegos que se han beneficiado y yo creo que el tema está bien cubierto, por lo que a mí me respeta. Nada más, muchas gracias. Sí, señora Sampedro. Boas noites a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Pois ben, señor Covas, dende logo que somos coñecedores de que esta iniciativa pois foi presentada xa en plena pandemia. En parte coincidimos. Eu o que non podo dicir é que, como inicialmente mostraba aquí vostede, o ente a quen iba dirixido pois fora a Xunta de Galicia. Eu quero recordar que alá polo mes de marzo, cando o Goberno Central pois estableceu aquel mando único co estado de alarma, pois foi quen tamén de aglutinar todas esas competencias en materia de sanidade, en distribución de material, en fin, en ese Ministerio de Sanidade. Na miña opinión, un mando único que se lle quedou enorme, que o Goberno do Estado e o Ministerio non superan estar á altura, e polo contrario, a Xunta de Galicia si soubo plantexar unha alternativa. Soubo sair ao paso desta carencia e, ademais, en Galicia o 90% do material que se suministrou pois foi suministrado pola Xunta de Galicia. Como decía o señor Mariño, certo é,
2,2 millóns de mascarillas, 700.000 personas que estaban aí, pois, beneficiadas, e ademais, pois, perceptores de rentas mínimas, parados, pensionistas, en fin, toda esa xente que sabemos que o necesitaba. Ademais, eu quero falar do que nos tocaba aquí no Concello. Neste Concello xa o 21 de abril, sin mal non recordo, se lle solicitaba ao Goberno do Estado a baixada do 21% ao 4% de IVA en material de autoprotección como eran as mascarillas. Quero tamén, pois, engadir que aquí o noso Concello foi quen repartiu miles e miles de mascarillas tanto a comercios como a supermercados, como a residencias, en fin, como a esas 30.000 veciños casi do noso Concello, que aínda que o señor Mariño pois non lle guste como se repartiron, pois eu teño que decir que a boca ben chea que gracias a todos eses voluntarios, a todas esas voluntarias que coseron, que fabricaron, os voluntarios que repartiron en días de chuvia, en días de tormenta, nos días en que tiñan que estar descansando coas súas familias, o que pasa que molesta ao mellor que os voluntarios fixeran un traballo e vostede xa o relaciona cun partido político. Repito, eran voluntarios, a mí me hubiera gustado tamén que dende o seu partido, como dende outros partidos da oposición, pois se mostrara colaboración e se ofrecera xente e persoal para botar unha man no que fixera falta. Claro que é moito máis cómodo estar na casa cas pantuflas, pero de verdade que agradezo a outros membros desta corporación que si tiveron a ben pois ofrecer esa colaboración para calqueira reparto que fixese falta. En Ribeira, con moito sacrificio, todo estivo dotado, en todos os ámbitos estivo dotado de material, de gafas de protección, de traxes, de pantallas, de mamparas, de luvas, en fin, que gracias a Dios neste Concello non faltou de nada. Eu quero aplaudir unha vez máis a esos servicios de seguridade, a esos voluntarios que sexa do partido que sexan, estuveron ao pé do cañón e se encargaron de materializar todas as entregas. En este Concello, gracias a Dios, non lle faltou a ninguén de nada. Outro apunte que quero facer, este Concello recibiu o primeiro aporte de material por parte do Goberno Central o 13 de abril, pero era para o transporte colectivo, é dicir que a máis da metade de todo eso que nos mandaron foi de volta, porque non nos deixaron quedar neste Concello. Para aquel entonces, o 13 de abril, a Xunta de Galicia creo que xa había mandado 5 envíos. Polo tanto, as contas están aí. Eu penso que o que tiña a responsabilidade no seu momento era o Goberno de Estado. A Xunta de Galicia dou esa alternativa ás persoas que o necesitaban, esos 2,2 millóns de mascarillas, e este Concello xa solicitou a baixada do IVE no seu momento. Eu pouco máis teño que decir, máis que volver a agradecer a todos os que traballaron nesta distribución de materiais. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Pois, señora San Pedro, eu tamén me sumo a ese agradecemento de toda esa xente que traballou, que fixo máscaras, que repartiu en condicións moi difíciles en este Concello. Non lle quepa dúda que ten o agradecemento meu como persoal, máis o do grupo que represento, que é o Bloque Nacionalista Galego. Estamos agradecidos a toda a xente que traballou dunha maneira voluntaria, pois é con risco, cuidado, é con risco naquele momento, agora sabemos que era menos, pero con risco, é que fixe un traballo encomiable, tanto os que fabricaban as casas como os que repartían. Pero que eu non estaba falando deso, eu estaba falando, e se se fixaron vostedes, non botei a vista atrás en absoluto. Estou falando agora que é obligatorio o uso da mascarilla. E agora, eu o que propoño, o meu grupo o que propoñemos é un sistema pois que creemos que é o millor, que é a través das oficinas de farmacia, ca tarxeta do Sergas para todos os cidadáns. E é verdad, estou en parte de acordo tamén co que dixo o señor Ferrón, e se lle parece ben na miña proposta que eu dicía ao final que se faga a través do Sergas, garantindo que chegue a toda a cidadanía por medio das oficinas de farmacia de xeito gratuito. Non teño inconveniente ningún en retirar o de xeito gratuito, pareceme ben, e manteño a proposta así. Por parte do PBBI xa sabemos que a súa proposta é a de sempre, o sea, ningunha. A súa chega é a de sempre, ningunha. Pero creo que collendo esta suxerencia que me fai o señor Xusto Ferrón, manteño o acordo tal e como dixen, que é instar a Xunta de Galicia como administración con competencias en materia sanitaria e de saúde pública a que estableza un sistema de acceso
os sistemas de protección, máscaras e luvas a través dos Sergas, garantindo que chegue a toda a ciudadanía por medio das oficinas de farmacia. Este é o acordo. Mais nada e moitas gracias. O IVA? Digo eu, falou do IVA, si reiteramos a... Entendo que se vai polas oficinas de farmacia que a tarxeta xa levan unhos... o precio baixa moitísimo. Pero habrá gente que tenga que comprar. Bueno, pois, se lles parece ben, non teño tampouco inconveniente ningún en poñer un apartado solicitando... Punto segundo. Sí, punto segundo. E podémoslo votar por puntos, porque eu creo que o primer punto, tal como redactaron, está garantido eso nas farmacias. Entonces, bueno, diría... Está garantido como que... Ahora, claro, na actualidade? Claro. No, eu vou comprar unha mascarilla de farmacia que para que dos Sergas non podo. Como é eso? Gana usted bastante máis. A ver, por favor, non... E tiene o problema solucionado. Non intercalen. De verdad. A ver, ou eu me perdín en algún momento. Quero dicir, un ciudadano normal ahora calquera que teña pois unha familia, sí, ten 5 membros, van comprar unha mascarilla e non... Que desconto teñen? Non teñen ningún. O que piden é que teña... Non, o que pido é que o poda coller, que o poda ir á farmacia, que a súa tarjeta dos Sergas e collelas. Que son 5 de familia, pois son 5 de familia. Hai un precio fijado por Estado, por su gobierno... A ver, é que aí é onde non entendemos ben tal... Claro, a ver, porque se non entendo tal como vai, nos non poderíamos aprobar. Dígame, señor Ferrón, se non lle importa ao señor Vázquez Cobas. Sí, sí. Estou sin pilas. Vamos a ver. Creo que hai un tema que sería bo de aclarar. Que eu saiba, o que fixo hasta agora, eu creo ademais que o que vou é que se podemos chegar a acordos, e entón non vou a facer fincapé nas cousas en que disinto. Vamos a ver. Hasta agora o que se fixo foi unha entrega para os pensionistas que non subían dunha renta determinada dun kit con 3 mascarillas non reutilizables. Entón, de aí inferir, de aí deducir que a necesidade que se está creando agora está solventada, eu creo que non sei, é que dixen que non iba a entrar no disenso e quería buscar consenso, entón non vou entrar en calificativos. Entón quero dicir que resulta, ao meu entender, totalmente insuficiente esa situación. Señor Ferrón, se me disculpa, non é para que reiteremos, digamos, as nosas posicións, senón o que temos que votar. Correcto, pero entonces, porque se non estamos reabrindo debate, teríalle que dar a todo o mundo. Correcto, pero creo que a proposta, esa remato, sí, ten razón. Non quero utilizar trucos de discusión que non entendín así, pero quero decir que se usted fala lle teño que argumenta a súa postura, teño lle que dar aos demais. Estou de acordo, me acepto o chamamento a orden. Vamos a ver, a cuestión é que na proposta que se fai será os criterios que establezca os Sergas e os criterios que establezca o médico de atención primaria segundo as necesidades de cada quen que poda ter acceso a un acceso subvencionado en porcentaxe dependendo de cada situación a este produto. E creo que tamén estaría importante desto, se eu usuario teño que pagar un 40% do valor desa mascarilla polo meu ribeiro económico, teño que pagar un 40% supoñendo desa mascarilla, tampouco o mismo que teña IVE ou que non teña IVE, o que paga con respecto deso, entón aí sí que afecta o IVE, non? Bueno, e como dixen que iba a ser breve, é simplemente aclarar que aquí hai unha situación que se nos vai a prolongar durante bastante tempo de necesidade de uso da mascarilla, e que claro, é que non... me sumo o discurso do señor Cobas porque estou collendo un protagonismo que creo que é indebido meu neste momento. Moitas gracias. Se lle din a palabra foi para intentar aclarar a votación e que todos sepamos os que... Sí, eu simplemente preguntar a la farmacia está garantizado. Claro. Hay un precio máximo, como cualquier medicamento, que ha fijado el Estado de 0,96, garantizado está como cualquier otro medicamento. Pues entonces
o señor Covas precisa as súas palabras, di o que votamos, e en función deso, pois, e se poden ser 2 puntos por si acaso non estamos de acordo con co primeiro, pois cando menos poderíamos estar de acordo con reiterar que os produtos, en este caso de autoprotección, pois que teñan un IVA reducido ao 4%. Vostede di o que votamos. Vale, pois eu, señor Suxo, lle agradezo moito a axuda, porque vostede está todo o día no despacho e sabe do mellor camín, en este caso, o mecanismo, pero explicounos vostede perfectamente. E sí, estou totalmente de acordo co que dixo. É verdad, que a mí se me esqueceu de que non é igual dar un kit de 3 que ter un servicio ao cidadán que pode ir ca súa tarxeta do Sergas a sacalo. Entonces, no primeiro punto eu quitaría, como xa lle dixen ao señor Suxo, de xeito gratuito. E sí, é verdad que falta un punto que se queren o engadimos, que é o do IVA. Ese é o punto que vamos poñer. Entonces, home, pois votámoslos por puntos se queren, pero primeiro non se move, queda como está. O primer punto é como está, entonces pasamos a votar. Votos a favor do primeiro punto, perdón, sí, que estaba sin grabación. Entonces, tal como dixo o señor Covas, no primeiro punto pasamos a votar. Votos a favor do punto tal como o ten leído. Suprimindo de gratuito. Suprimindo de gratuito e poñendo garantizado. Votos en contra. Abstencións, non hai ningunha, entendo. Punto segundo, que é o relativo ao IVA. Votos a favor. Pois queda aprobada a segunda das propostas do señor Vázquez Covas. Se lle parece, como son as 10, por máis ou menos, supoño que teñen encargado o bocadillo a esta hora, pois deixámoslo entonces hasta as 10:30. De integrar.
Pois entonces, se lle parece a todos e todas, continuamos co que é o orden do día do pleno. O punto 10 é onde o vamos retomar. É unha proposición do PBBI presentada polo señor Mariño, non Martiño, como pon aquí, sobre a adopción de medidas co fin de paliar as graves consecuencias xeradas polo COVID-19 e de xeito especial ás empresas e negocios de Ribeira. Ten a palabra, señor Mariño. Señor alcalde, la COVID-19 está generando graves consecuencias entre la ciudadanía y de una manera especial en las empresas y negocios de Ribeira y de sus parroquias. Los empresarios tienen que hacer frente a pagos como son la cuota de autónomos que deben abonar a la Seguridad Social por la actividad desarrollada, pese a que han tenido que cerrar obligatoriamente sus puertas desde la entrada en vigor del Real Decreto del 14 de marzo. Y sus ingresos son nulos, lo que agrava la delicada situación de un buen número de ellos, que hasta entonces seguían abiertos con ingresos exiguos e incluso teniendo que soportar pérdidas económicas. Se propone que el Concello de Ribeira les ayude a pagar un porcentaje de ese canon. De igual modo, son muchos empresarios que, pese a estar cerrados sus establecimientos desde mediados del pasado mes de marzo, tienen que seguir pagando por los alquileres de bajos comerciales u otros inmuebles en los que hasta entonces estaban funcionando sus negocios y a los que esperan regresar una vez se supere la pandemia del coronavirus, como así lo están haciendo en este momento, y se levante el estado de alarma, no vigente ya. En este sentido, proponemos que la Administración local abone parte de sus alquileres, aportando más cantidad de dinero, siguiendo el criterio del número de empleados, entre otros puntos. El Ayuntamiento de Ribeira debe proceder, proponemos crear un fondo solidario para ayudar a todos esos empresarios autónomos que puedan hacer frente a la difícil situación y a la que se les podría avecinar. En el Partido Barbanza Independiente entendemos que los políticos somos los primeros que debemos dar ejemplo y arrimando el hombro. Por eso proponemos que se acuerde aplicar, al menos hasta el final del presente año, una serie de medidas que sean el punto de partida que permita engrosar dicho fondo solidario. En virtud de todo lo expuesto, este grupo municipal del Partido Barbanza Independiente insta a este pleno de la corporación a adoptar los siguientes acuerdos. Que el Ayuntamiento, que el Concello de Ribeira proceda a crear dicho fondo solidario cuyo destino sea ayudar a los empresarios y autónomos a que puedan hacer frente a la difícil situación actual y a la que se les pueda avecinar, con la finalidad de que puedan hacer frente al pago del canon de autónomos y del alquiler de sus establecimientos, entre otros gastos. Segundo, ese fondo solidario estaría compuesto inicialmente con las cuantías de 300.000 euros para campañas de dinamización y 1,5 millones para ayudas directas a pymes, autónomos y a todo el tejido empresarial. Estas ayudas estarán condicionadas al mantenimiento del negocio y del empleo según las bases a desarrollar en ese momento. En un tercer punto, aprobación de una rebaja del 25% en los salarios y en las dietas de los integrantes del equipo de gobierno con una duración mínima de 6 meses. En un cuarto punto, aprobación de una rebaja del 25% en las dietas y asignaciones a grupos políticos, igualmente por la asistencia a cualquier comisión, plenos, con una duración mínima de 6 meses. En un quinto punto, una reducción durante al menos medio año de las dedicaciones exclusivas a 3 personas y eliminación de la totalidad de las dedicaciones parciales, pudiendo mantenerse esta última medida en función de si prosigue la delicada situación. Las prioridades han cambiado y debemos poner todo nuestro empeño en ayudar todo lo que se pueda y no dejar a nadie, a ningún vecino atrás. En un sexto punto, se proponía también la bonificación de las tasas por el abastecimiento de agua y de recogida de basuras de un 100% a los afectados por el cierre, que se aplicaría durante el periodo que comprendiera el cierre obligatorio establecido por el Real Decreto de Estado de Alarma antes mencionado.
En un séptimo punto, la creación de un gabinete económico-jurídico para asesorar a todo el tejido empresarial y a todo aquel trabajador afectado por la nueva situación, con el fin de buscar soluciones, pues no podemos quedar impasibles y dejar que los problemas se solucionen por sí solos. En un octavo punto, la creación de un gabinete de expertos para asesorar a todos los afectados en el aprovechamiento del potencial de redes sociales y venta online ante la situación que se avecina. Un noveno punto, mantener un mantenimiento continuo de los planes de limpieza y desinfección en todas las calles de mayor tránsito del municipio, tanto de Ribeira como sus parroquias, y en las zonas en que estén abiertos establecimientos de diferentes sectores. Y en un décimo punto, eliminar la tasa de terrazas a toda la hostelería durante un año, 12 meses, como ayuda a todo el sector hostelero. Nada más de momento, muchas gracias. Este último punto engadeuno agora, porque non viña na moción. Pois sí. Vale, pois saber. Señor Ferrón. El décimo punto era que añadimos aquí en voz, es eliminar la tasa de terrazas durante un año, 12 meses, como ayuda a todo el sector hostelero de Ribeira y de sus parroquias. Nada más, de momento. Señor Ferrón, ten a palabra. Gracias. Vamos a ver, non sei se aquí se presentou esta proposición, creo que xa de algún tempo, do 29 de abril, eu non sei se por parte, pero bueno, non sei se referencia por parte de quen a propón, se fai algún tipo de reformulación da proposición en base a que igual algunhas cuestións se poderan solapar con medidas que xa están tomadas, pero bueno, esta é unha, bueno, así a primeira intervención, non? Pero bueno, dito isto, ben, esta crise sanitaria, esta crise de orixe sanitaria que está levando consigo, está traéndonos consigo unha crise económica, non sabemos moi ben cal vai ser a súa repercusión a medio plazo. Estamos sabendo a repercusión a corto plazo, a medio plazo, e aínda que todos fagamos desexos de que esa repercusión poida ser o menor posible, bueno, pues, as expectativas nos deben facer a todos ser prudentes, non? E ben, eu creo que hai algúns temas que se plantexan nesta proposición que xa foron discutidos en anteriores plenos, e entón hubo pleno de, bueno, técnicamente non sei como se chama, pero bueno, digo que hubo un pleno no que se debatiu pormenorizadamente sobre cuestión das dedicacións exclusivas, das dedicacións parciais, das retribucións desas dedicacións, e nós entendemos en Suma Ribeira, e iso me transmiten tamén os meus compañeiros de Suma Ribeira, que non deberíamos estar continuamente insistindo sobre un tema no que soberanamente este pleno tomou unha decisión ao respecto desto. Dito isto, nosotros non descartamos, o Suma Ribeira non descarta, de que o gallano sexa así, insisto, se temos a mala sorte de que a situación económica empeora e o balance do Concello en canto a ingresos e gastos tivera unha situación radicalmente distinta á actual, e que hubiera unha situación económica, de necesidade económica por parte da economía municipal, avaliada por informes técnicos de intervención deste Concello a medio plazo desta repercusión, nosotros non descartamos, isto dito, que o gallán nunca se teña que producir, pero nosotros non descartamos que dentro de X tempo, pero non agora, se tuvera que traer este pleno de discutir sobre algunhas cuestións e ver que sí había que reducir
os gastos, pois que habería que non debería de quedar seguramente ninguna partida excluída, e sí que, se realmente esta crise económica que o gallá non chega ali leva a que haxa unha necesidade técnica e por enriba dos nosos desexos políticos de reducir, por exemplo, os servicios e prestacións que leve o Concello, que teñamos que facer unha reconsideración. Creemos que agora non é o momento e que algunhas das cuestións de que aquí se plantexan non estuveron, algo relacionado con isto se ten decidido anteriormente. Hai unhas solicitudes ou unhas propostas dun gasto económico que, si ben é certo que este Concello, este Pleno, pode aprobar como proposición calquera tipo de gasto económico seguramente, non se nos escapa que a hora de decidir ou cando se trouxera para tomar un acordo realmente sobre ese gasto económico tería que ser con todos os informes técnicos pertinentes para ver se realmente tiñamos capacidade de poder adicar as cantidades, aquí se fala dun 1.500.000, 300.000 euros, e entón sí que Suma Ribeira estaría moi atento en concreto á información obxectiva que nos transmitira no seu día cando hubiera que decidir a intervención a este respecto. Como esa non son as circunstancias que ahora se nos dan, si decir que nos gustaría que en situación na que estamos, e en xeral, pero en situación na que estamos, dentro das nosas capacidades, limitadas capacidades de Concello, pois intentáramos facer unha política municipal solidaria que dera solucións na medida do posible os problemas que realmente se plantexan a veciñanza e non trasladar de novo aquí un problema que xa se plantexou en outras ocasións. Entón, hai toda unha parte que trata de remuneracións, de retribucións, perdón, se non falo con toda a propiedade, de retribucións de persoas que teñen indicación exclusiva, dedicación parcial, que a nosotros non nos parece correcto meternos en esas consideracións, e creemos que de alguna maneira, un está desenvolvendo un traballo, o Pleno decidiu que o Pleno Municipal soberanamente e con competencias para iso decidiu que se devolvera un traballo nunhas condicións determinadas, e creemos que como outros postos de traballo, como outros traballos, ainda que este sea un traballo de responsabilidade política, tamén se necesita ter unha certa estabilidade a hora de desenvolvelo en todos os aspectos e tamén no aspecto económico. E si me gustaría facer unha última afirmación, e é que todos, moitos, e quen lles está falando, moitas veces se podría ver o seu traballo profesional cuestionado porque un que traballa diante dun mostrador ou detrás dun mostrador, como se vexa, un que traballa detrás dun mostrador, a mí non me gustaría plantexarme que si as miñas decisións profesionales, as miñas decisións teñen que ver sempre con que sexan puras situacións económicas, e entón o que gusta que un poda desenvolver o traballo con objetividade, con independencia, con rigor e de acordo cas súas conviccións, independientemente da situación económica que este detrás, non? E que en este caso, no humilde exemplo que eu coloco, que en este do outro lado do demostrador, que pense que llevou a atender dunha maneira profesional, obxectiva, independientemente do beneficio económico que poda ter en esta situación. E se isto saco a colación, e xa remato, señor alcalde, é que eu creo que non é bo e non é sano para esta corporación que aquí nos estemos plantexando que hai compañeiros de corporación que se poida ver a súa independencia, a súa objetividade, o seu criterio, que podo en moitos casos non compartir e discrepar del, mediatizado por unha situación económica que en todo caso soberanamente, democráticamente decidiu o Pleno ese día. E xa vou rematar, pero con unha certa solemnidade si quería facer esta afirmación porque creo que me sinto na obligación de facelo despois de distintos discursos que ao longo do tempo teño escoitado aquí e que eu agardaría
que non tuvera que dedicar este pleno máis tempo a esta cuestión hasta que, non sei, se hai unha nova maioría ou algo que decida outro tipo de criterios en un pleno que se decida ese tema correspondiente. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Señores do PBBI, aquí, en este mesmo salón, todos os grupos políticos, menos o PBBI, traballamos para chegar a un consenso e a un acordo ante unha situación de crise sanitaria extremadamente grave. Aquí estivemos todos aportando cada un o que creía convinte. E vostedes non fixeron absolutamente nada. Nada. Por H's ou por B's non aportaron nada. Nin dedicaron un poquinho do seu tempo a este grave problema. E iso, señor Vicente, non o arregla ningunha moción extemporánea nin o vai a blanquear, porque non fixeron absolutamente nada. Aprobamos un acordo en maio e o asignamos todos os grupos que estamos aquí, excepto o PBBI. E chegamos a ese acordo poñendo por riba os intereses dos ribeirenses antes que o dos nosos grupos políticos. E ademais este acordo contou co apoio da Asociación de Empresarios de Ribeira, da Cofradía de Ribeira, da Cofradía de Aguiño, da Lonxa de Ribeira, da Asociación Española contra o Cancro, da Asociación de Amas de Casa, de Cáritas, de ICE Renovación, de Comisións Obreiras, do CESIP, e de partidos como IPR, Compromiso por Galicia, Cidadáns, que non teñen representación. E asinamos, aquí atrás, os grupos políticos que estamos aquí, e por máis que vexo, non encontro o PBBI. E iso que o invitamos a que asinara tamén, igual que asinaron todas estas asociacións da sociedade ribeirense. Porque vostedes excluíron hasta da firma, sabe? E foron convidados, Miren, vostedes, eu, de verdade, e non me gusta dicilo, pero eu creo que vostedes están no politiqueo este rencoroso, saben? E creo que están en esa situación, pois, xusto en este momento, que é cando a sociedade ribeirense menos necesita eso. Porque agora os ribeirenses non necesitan ese politiqueo. Necesitan a unidade de todas as forzas políticas para superar esta crisis e seguramente os momentos difíciles que virán para todos. É verdad, eu digo sinceramente, o PBBI está na rabecha. Vostedes están enrabechados. Están na rabecha. E sabe o que lle digo? O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non vai agardar a que vostedes se baixen da rabecha. Por qué? Porque nós temos o compromiso de centrarnos en traballar para a xente de Ribeira, para os comercios e para os negocios de Ribeira, que precisan todo o noso apoio, precisan da xenerosidade de todos os grupos políticos, tamén precisaban dado vostedes que non viñeron para poñer por riba os intereses dos ribeirenses antes que os intereses políticos lexítimos de cada grupo político. E xa lle digo, eu aquí non lle vexo a súa asignatura. Vostede dice que o aprobou, non sei, aquí están a de todos, hasta destes grupos que non participaron na negociación, pero que, vendo a situación, se sumaron. Vostedes non están. Eso non arregla esta moción agora, xa se lle pasou o arroz. Non estuveron, bueno, están no seu dereito. Pero non nos veñan a liar ahora que temos moito que traballar e temos un acordo moi importante que cumplir todos os grupos que estamos aquí e que creo que a sociedade ribeirense merece que o cumplamos na súa integridade. Mais nada, moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Covas. Señor... Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista consideramos que esta proposición é un pouco extemporánea. Como ben comentaron aquí os compañeiros anteriores,
Xurxo Ferrón e Xosé Antón Covas. Consideramos que queda totalmente revocada ou tapada coa aprobación do Plan Reactiva Ribeira, donde se recolleron todas estas medidas que aquí intenta preparar para axudar aos empresarios e autónomos de Ribeira, respaldado, como ben comentaron aquí anteriormente, polos estamentos sociais de todo Ribeira. Efectivamente, traballamos conxuntamente para facer o Plan Reactiva Ribeira. Foi firmado por todos os grupos políticos desta corporación municipal, menos do PBBI. Isto foi no mes de maio pasado. Convén recordar tamén que consideramos que é totalmente ilegal esta proposición porque incumple todos os parámetros legales posibles. Quixéramos tamén recordar, por comentarios aquí anteriores, que nós somos concelleiros da cidade de Ribeira. Non somos membros do Goberno Central. E tamén lle quería comentar a algún concelleiro que revise as competencias en materia sanitaria, polo que se comentou anteriormente. Sin máis, reiterar un pouco as intervencións dos compañeiros anteriores e imos a votar en contra, lóxicamente. Gracias. Señora San Pedro. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu, igual que se comentou por aquí, entendo que esta moción foi tamén presentada a mediados de abril, se non me equivoco, e pouco sentido ten xa debatila hoxe, especialmente despois dese acordo histórico como foi a asinatura do Plan Reactiva Ribeira, o plan máis ambicioso que se recorda na historia deste concello, con numerosas medidas en todos os ámbitos que corresponden a unha entidade municipal como pode ser este concello. E tamén histórico porque recolle o sentir da inmensa maioría dos ribeirenses. Recordemos que, como se dixo aquí, foi refrendado por representantes políticos de todas as cores, así como polas principais entidades sociais do municipio. Que hoxe se intente traer aquí de novo, este tipo de propostas é entrar en debates populistas, como ben se dicía aquí. Eu coincido co compañeiro Covas en que neste momento a sociedade ribeirense espera bastante máis de nós que o que hoxe se trae aquí, porque isto me parece outra vez eso de llueve sobre mojado, volver a traer cousas que non veñen ao conto. Bueno, entendo que o dos autónomos xa está librado, foi tarde pero se librou, o do Fondo Solidario tamén me sona moi ben, pero que temos ese plan reactiva no que todo o que pode dar o concello, todas esas axudas directas, todas esas subvencións á innovación, esas melloras, esas axudas aos ERTES, aos parados, están aí reflexadas, e que para iso hai unha comisión pertinente que, con un consenso, con un diálogo, con un traballo duro, con un traballo conxunto, creou unhas bases que hoxe están aí en período de solicitude, que se está axudando tanto a comerciantes como a hosteleiros como a todo aquel que este afectado as queira solicitar no primeiro andar do mercado, recordo para quen non o saiba. E, bueno, volver sempre sobre o tema da rebaixa dos salarios, incido outra vez en que me parece unha medida fora de lugar, populista. Eu creo que os que estamos aquí me inclúo porque eu son unha das que recibo esos salarios, e teño que decir que a miña dedicación é de mañán, tarde, noite, me gaño o salario. Traballamos esta época de COVID-19 con uñas e dentes aquí, día tras día, de verdad, incansablemente neste concello. Eu me hubiera gustado ter o precedente de antigas persoas que foron xa concelleiros ou estiveron en outros cargos políticos en épocas de vacas flacas e que pertencen hoxe en día ao PBBI, e que naqueles momentos, no 2011, no 2012, huberan tido tamén a ver con grandes salarios, renunciado a parte deles. Hoxe sería un bo exemplo de decir, nós daquela renunciamos a grandes salarios, hoxe outros deberían dar exemplo. Non é o caso. Non é o caso, estou de acordo de que hai que dignificar a política, como decía Xurxo, a independencia política que cada un pode ter a pesar de que teña unha retribución como neste caso do concello. Eu, de verdad, señor Mariño, deixe eso de regreso ao futuro, de regreso ao pasado, poña os pés na terra, baixe aquí ao mundo real, olvídese desas fantasías que só vive vostede no mundo do no por no.
En canto ao resto de propostas, pois, volvo a decir, están recollidas no plan Reactiva. E engadeu vostede hoxe esa que se sacouse da chistera, esa da tasa de terrazas, está eliminada. Que ademais está eliminada, e non só eso, sino que tamén se lle facilitou ao sector hosteleiro pois a ampliación do espazo, incluso cando sexa necesario. Creo que aquí non se lle está poñendo trabas a ninguén, ao contrario, estáse intentando axudar a todo o mundo que necesita. Puxemos a disposición desas empresas que se dedican á realización de campamentos espacios municipais para que os poidan levar a cabo con total seguridade. Quero dicir, estas propostas chegan un pouquiño tarde. Ese plan Reactiva é o exemplo do que quere este pobo, do consenso do noso pobo e da unión que temos que ter nun momento con este e non de liortas absurdas que veñen hoxe aquí. Gracias, señor Mariño. Tiene sus 3 minutos. Señor alcalde, bueno, empezando por el señor Ferrón. Señor Ferrón, del primer pleno hace un año a hoy, pues las condiciones han cambiado. Aquí se resumen si hay voluntad o no hay voluntad política. Y creo que todos, igual que usted, debemos trabajar por todos los vecinos y esto es una manera también de ayudar. Señor Cobas, no voy a entrar ya en las discusiones que hubo en el anterior pleno, en que si asistimos o no asistimos o cómo fueron las invitaciones. Es más, ya estaba sobre la mesa en ese momento esta propuesta. Y el politiqueo, me parece muy bien esa terminología que usted usa, el politiqueo, para usted es no tocar su sueldo subido en 600 euros en 365 días, haciendo 26.000 euros al año. Señor alcalde, señores socios de gobierno, como lo quieran llamar, traemos esta moción que podían decir algunos que está fuera de lugar, como se estaba diciendo en este momento. La mantenemos porque entendemos que es una moción que ha sido actual hace tiempo, sigue vigente hoy, y si hay voluntad política, aceptarla hoy o el día que sea, como dice Surso, el señor Ferrón, si las condiciones también él considera que van cambiando. Una moción que trae diversos puntos, que como dicen ustedes, algunos ya están recogidos, aunque en alguna reunión no hemos asistido, veo que también algunos se han recogido en ese manifiesto. Pero le digo al señor Cobas, el Pleno es el que aprueba o tira abajo algunos puntos. Por mucho que se haga temas de firmas fuera del Pleno, el Pleno es el que tiene la última palabra. Y ahí nosotros hemos votado a favor del plan Reactiva Ribeira. Se ve claramente, hace unos días, una reunión, el señor alcalde, al nombrar nuestra moción, se refería como la moción de los sueldos. Se ve que claramente qué es lo que le importaba de esta moción. Nuestro grupo pedía, como medidas para ayudar en su momento a la reactivación económica, la bonificación de la tasa de agua y basuras del 100% para los afectados por ese cierre obligatorio de sus negocios por dicho Real Decreto. Igualmente pedíamos, aunque no estaba reflejado en estas propuestas, y lo dejamos para su estudio, en ese último punto, la exención de tasas de terrazas. Corríjame si me equivoco, pero entendíamos que la exención de tasas de terrazas era el 2020, hasta final del 2020. Nosotros, cuando hablamos de un año, estoy diciendo 12 meses, por eso decía 12 meses, hasta mayo del 2021 pedimos la exención de tasas de terrazas, que si es así, pues lo dice usted ahora y ya está. Pero bueno, tal como entendía yo, era la exención de tasas de terraza este año. Nosotros pedimos para toda la hostelería la exención de tasas de terraza 12 meses. Entendemos también que la creación, y pedíamos en esta moción, en su momento, la creación de un gabinete económico-jurídico. Entendemos, y si no me corrige usted después, que no está realizado completamente y no se puede limitar ese gabinete a un puesto de información en el despacho del edificio del mercado. No sé qué nueva gente ha podido ya pasar por ahí. Y si también le pediría, señor alcalde, que me informara, o si puede informar desde aquí, a quién va a nombrar para encargarse de informar a todos los ciudadanos que lo precisen, y si la persona que usted va a designar para ese puesto de información en el mercado, qué cualificación necesaria tiene para asesorar. Después, finalmente, claro que le pedíamos una reducción de sueldos y dietas de un 25% y la eliminación de esas dedicaciones a sus socios virtuales de su equipo de gobierno. Le recuerdo lo que le decía en el antiguo pleno. Si hacíamos un hoyo aquí, en este salón, y llegamos a nuestras antípodas allí por Nueva Zelanda, su primera ministra y su equipo de gobierno habían rebajado todos sus sueldos.
Aquí la crisis producida por la COVID-19 afecta a muchos, pero aunque usted, eso es verdad, mantiene su sueldo, todos los demás se lo han subido, también dicho de paso, aplicando las actualizaciones correspondientes. Remate, señor Pues, Mariño, lleva minuto ya acabo, y medio. señor. Ya acabo. Pues, ¿qué quiere que les diga? Ustedes mismos y sus socios virtuales, cada uno que haga lo que quiera, con sus 600 euros añadidos en 365 días. Y ya para acabar, simplemente, había una moción de mascarillas, señor Cobas. Yo le digo que con su sueldo bruto, con esos 26.000 euros brutos, ahí sí que tiene usted mascarillas gratis para todos los ciudadanos de Ribeira, porque darían 27.000 mascarillas, con lo cual cubriríamos gratuitamente, ve usted como al final los números salen, y tendríamos las mascarillas gratis, eso sí, las quirúrgicas, que me enseñaba usted antes, gratis, con su sueldo de 26.000 euros brutos al año. En total, bueno, tendríamos 81.000 mascarillas si metíamos la dedicación del señor Vila, del señor Cubas y de la señora Riz. Nada más, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, señor Mariño, cada un elige a súa forma de facer política. É dicir, aquí desde pedir bonificacións que non veñan recollidas en lei a aumentar os fondos que dedicamos ao comercio no que se lle ocorreu, que máis dá, porque puxo 1,5 millón, pudo poñer 2,5 millóns, 3, 4, 2, unha ocurrencia, como se lle ocorreu agora o das terrazas, pudo se lle ocurrir fai unha semana, fai 3 días, fai o mes no que o fixo. Mire, as terrazas durante todo este ano non só non pagan, sino que, ademais, non se lle vai a cobrar tampouco o que terían que pagar pola ampliación que teñen. Despois, cando se vai a decidir se para o 21 seguirán pagando ou non pagarán, pois cando en outubro aprobemos as ordenanzas fiscais. Que sigue a crisis económica, pois seguramente aprobarémolos. Que despois das axudas que lle estamos dando á hostelería se recupera e teñen un traballo como antes. Usted se cree que cobrarlle entre toda a hostelería, creo que estaba previsto recaudar 20.000 euros entre toda a Ribeira, é moito cobrar? A maioría da hostelería paga 20 veces máis pola mitad de espacio de alquiler que o que paga por todo o número de mesas que ten. É dicir, eu quería ver locales que pagan 2.000, 3.000 euros ao mes e pagan eso mismo dividido por 2 en todo o ano ao Concello por utilizar las mesas. Por lo tanto, eu creo que hai que ser xusto no que se pide. O Plan Reactiva Ribeira, perdón, non se votou. Aquí votouse os presupuestos do Concello e o crédito extraordinario que facían posible levar adiante o Plan Reactiva Ribeira. E usted votou en contra dos presupuestos. Por lo tanto, independientemente de que o tuvera firmado ou non firmado, usted, co seu voto, fixo totalmente imposible que se pudera levar a cabo o Reactiva Ribeira. Menos mal que, en este caso, había votos suficientes. O resto, eu non me vou a meter. Mire, resulta que se vai ao portal de transparencia, como ahora hai que decir todo o que ten cada un cando entra ao Concello, todos os seus bienes e todo eso, seguramente, usted será la envidia de todos a los que le está diciendo que renuncien a su sueldo. Porque é moi fácil, a veces, decir moitas cousas. Eu lle digo unha cousa, non sei se estarei aquí dentro de 4 anos, se me presentarei, se non me presentarei. Ahora, digolle unha cousa, se me presento e teño maioría absoluta, a oposición de Ribeira vai a seguir cobrando. Vai a seguir cobrando, porque hai que dignificar absolutamente a política. Estar cuestionando permanentemente aos políticos porque cobren pola súa dedicación e ainda por encima decirlle a eses mesmos políticos que o seu voto está condicionado porque cobran, pois a min sinceramente me parece, non vou a poñer o calificativo, de verdad, porque senón din que este pleno se volve bronco e áspero, pero creo que, como aquí se dixo, tuvemos unha oportunidade histórica que se ofreceu a todo o mundo dentro do Concello e fora do Concello para chegar a un acordo e vostedes quedaron fora. Ahora pretende
que o resto lle dé a razón e moi dificilmente sabía que lla pudéramos dar a alguén. Así que, seguramente, cando levantemos as man, o único que vai a levantar a man a favor da súa proposta son vostedes mesmos. O resto estuvemos co pueblo de Ribeira, con todas as súas asociacións, con todos os seus empresarios, cos comerciantes, con todo o sector social de Ribeira, todos a unha. E vamos a seguir, eu creo que a ningún nos vai a desviar a atención o máis mínimo, por máis que lle chame mis socios ou nos mis socios. Ojalá o foran. Eu xa volvo a repetir a ustedes que el que quiera hacer gobierno conmigo e ser concejal, incluso puede tener la dedicación total, xa yo digo, porque o señor Mariño cree que ustedes bailan a mi cuerda. En fin, eso é o que hai. E, polo tanto, vamos a votar a proposición do señor Mariño. Sí. Hombre, non sei se... Mire que reabre debate co señor Mariño. Quero decir que non sei se hubo... Se o dixen eu, sí que non lle volvo a replicar. Conte. Perdón. Señor alcalde, eu non lle envidio nada ao señor Mariño, que o disfrute con saúde. Eu que estou orgulloso de todo o que conseguí co meu traballo, que é diferente, nada máis. Eu cando falo de envidia a sana, o señor Mariño tamén supoño que o ten co seu traballo. Quero decir que... non. Vale, pois entonces para aclarar que a miña envidia é sana e usted non ten nin envidia. Vale, señor González, non está no debate e non hai razón para intervir. Non me diga nada, home, non me faga interrompilo. Non. Pero é que está usted no debate a través do seu portavoz. El será o portavoz. Sí. Pero o que lle podo dicir que a maioría do grupo non nos enteramos do que está falando ese señor, porque vivo aí. Non sei o que me quer decir, que é o que non se entera. A ver, porque señor Emilio, que se non temos un desorden... A nós non nos trouxeron o sobrinho e non dixeron nada de que había esa reunión para firmar esa Teresa. Non, a reunión aquí se firmou todo o mundo, o plan relativo a Ribeira, as últimas reuniones vostedes acudiron, á primeira, que me dá pé de novo para aclaralo, eu non convoquei a ninguén, chameino-nos, que é diferente. Incluso creo que nin por WhatsApp, que os chamei a todos telefónicamente para ver si querían estar. Pero a partir de esa primeira reunión na que todos os grupos dixeron que era posible que negociáramos, foi cando se invitou vía WhatsApp a todo o mundo. Por eso, cando o señor Mariño di unha cousa e digo outra, non son incompatibles. E senón, que me enseñe alguén que eu houbera convocado esa reunión excluindo a ninguén. Non, eu falei con un grupo e outro grupo me dixo podes falar con este, con outro, pero a petición miña é personal e cando chegamos a esa reunión e vimos que podíamos chegar a un consenso, o señor, creo que foi o señor Ferrón, o que me dixo invita ao señor Mariño. E a partir de aí sempre estuveron ustedes invitados. Donde tuvemos a discusión? En esa primeira reunión que eu mantuve co resto dos grupos. Aí hai esa discrepancia de fondo, porque eu non convoquei esa reunión por ningún trámite. E se non me equivoco, empecé por o señor Covas e o señor Vilas estuveron de acordo, me dixeron que podía ser o señor Ferrón importante, me pareceu unha boa cuestión, e tuvemos esa primeira reunión, no momento que acordamos a estrategia. A partir de aí sempre vostedes puderon estar presentes. De feito, estuveron creo que nas dúas últimas reunións, pero independientemente deso, ese plan se firmou por todos os grupos nun acto solemne, que tamén tiña unha convocatoria, se non me equivoco, aí non quero meter a pata, creo que a tiña, sí, entonces non minto tampouco, e acudeu quen quixo, e o que non quixo non acudeu. Bueno, a próxima vez intentarei convocar non a seu portavoz, sino independiente a todo o seu grupo para que estén informados. Pero, bueno, neste caso non é a culpa do resto dos grupos. Dito eso, se lle parece, pasamos a votar a proposta do señor Mariño. Votos a favor? Votos en contra? Abstención, se hai algunha, non hai. Entonces queda... denegada esta aprobación. O seguinte punto tamén é do señor Mariño, a non aplicación da suba da taxa pola prestación do servicio de saneamento. Ten a palabra, señora Pouso.
Gracias, señor alcalde. A verdade é que esta voceira síntese un pouco asqueada de tanta demagoxia barata que se fai en este salón de plenos. E estou a referir a de que dibos que facía vostede referencia que non se pode levar adiante o plan Reactiva Ribeira. Señor alcalde, se estuvéssemos co orzamento prorrogado, poderíase utilizar igualmente ese remanente de tesorería, podíase efectivamente igualmente financiar ese plan Reactiva Ribeira. Pero como aquí embarramos e todo vale, pois alá vostedes. Paso a ler a proposición que presentamos tamén o pasado 29 de abril, co cual, vendo a línea na que están vostedes situados, pois xa ben é certo que vamos a chegar tamén a destempo. Pero ben é certo que van a quedar vostedes perfectamente retratados de en que lado están. Ben, a iniciativa presentada por nós di o seguinte: o Pleno Extraordinario da Corporación Municipal do 30 de xaneiro de 2020 aprobou a subida da taxa pola prestación do servicio de depuración. Era a modificación da ordenanza que está incluída na modificación da ordenanza do saneamento. O que lle iba a supor a cada abonado un incremento mínimo de desembolso polo concepto da depuración de 17,91 euros ao trimestre en cada recibo, o que supón un total de 71,64 euros anuais, sobre o que xa se viña pagando no ano 2019 con respecto ás cuantías que se viña pagando no recibo de auga. Nese momento xa o noso partido, o Partido Barbanza Independiente, votamos en contra dese incremento na referida taxa, que saleu adiante cos votos favorables do Grupo Partido Popular, ca abstención do Grupo Bloque Nacionalista Galego, a pesar de que falaban vostedes de que o denominaban en aquel momento tarifazo, a abstención de Suma Ribeira e a abstención do Partido Socialista Obrero Español. O Partido Socialista Obrero Español aprobou en aquel pleno xunto co Partido Popular ese convenio de facerse cargo da depuradora sin ter todas aquelas EVAs subsanadas no seu momento, e vostedes pois tamén apoiaron ese punto de asumir esa xestión e facerse cargo dunha instalación sin estar nas condicións idóneas. Ben, dentro do noso partido sostemos que a situación creada polo COVID, que derivada do estado de alarma que veu decretado polo Goberno Central, provocouse unha situación e vai provocar graves consecuencias entre a cidadanía. É un argumento máis que suficiente para adoptar a medida para deixar en suspenso esta subida da taxa, aplicándose pois as tasas que se viñan aplicando anteriormente e deixando en suspenso a da depuración. Ao igual que se acordaron outras modificacións, aplazamentos, devolucións ou reduccións en outros impostos, tasas e precios públicos, en este caso consideramos que o máis lóxico sea que o acordo que se adote non sea o dun simple aprazamento, senón a suspensión completa. Neste sentido, dentro do noso partido, consideramos que o restablecemento da normalidade non se vai conquerir ata que conclúa o estado de alarma, non solamente hasta que conclúa o estado de alarma, sino que se realizará de maneira paulatina durante os meses posteriores ao levantamento do Real Decreto. Por isto último, propoñemos a suspensión da taxa que se faga sin que se marque ou defina unha data concreta a partir da que se empece a aplicar esa suba, aplazándose a devandita decisión ata que se faga un análisis exhaustivo da situación. En virtude do exposto, instamos ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo: que o Concello de Ribeira acorde que non se aplique a suba da taxa pola prestación do servicio de depuración acordada no Pleno do pasado mes de xaneiro e que supón a cada abonado un incremento mínimo no desembolso por ese concepto de 17,91 euros ao trimestre en cada recibo. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir, señor. Sí, se nos plantexa esta proposta, e o que min, bueno, primeiro que no plantexamento desta proposta vexo unha doble problemática. Se empezamos pola que mellor máis sinxela que se podría solucionar, sería que a mí me parece problemático que se propoña suspender unha taxa, o cobro dunha taxa, que é unha taxa importante. Si mal non recordo, anda ao redor de recadación de 900.000 euros, 1 millón de euros o ano. Bueno, pero digo, para un ano completo, alrededor desa cifra, non? E se nos propón
prácticamente sine die. Entón, hoxe nos vemos un debate sobre esta taxa e a ver quen lle pon o cascabel ao gato para decidir cando se nos pasamos a crise, se estamos todos e todas recuperados, e se volve a restablecer esa taxa de saneamento. Ben, outra cuestión. En xeral, en Suma Ribeira, e perdonen si me reitero, pero ese debe ser o exercicio que debemos de fazer defensa de acordo co que pensamos. Perdonen si me reitero, en xeral estamos habitualmente en contra de que a nivel de axudas económicas, en este caso pola vía de suspensión dunha cobra unha taxa, sexa café para todas e café para todos. E entón, se se plantexa unha taxa de saneamento, suprimir unha taxa de saneamento, en este caso se propesa suprimila, non reducila para colectivos concretos ou isto. Isto nos afectaría a todas e a todos, é dicir, nos beneficiaríamos desa suspensión, dese cobro desa taxa, todas e todos, pero con unha peculiaridade, como salir todo esta suspensión desa taxa vai salir dos impostos de todos e de todas, poderían darse situacións en que persoas que realmente, primeiro, cunha situación económica non diezmada por precisamente, e cunha situación económica non afectada por esta crise do COVID, por esta crise sanitaria, esta crise económica, se vira beneficiada a nivel individual desa bonificación, pero isto prexudicaría a que o Concello tivese posibilidade de facer un reparto asimétrico das bonificacións ou das axudas aos cidadáns, é dicir, quen se ve nunha situación económica máis precaria, quen está en peor situación económica ou se vexa máis afectada económicamente, que reciba máis axudas ou exencións por parte do Concello. E entón, non lle vexo moito sentido a que, non sei, digo que sinceramente, a que isto sexa algo que sexa extensible para todo o mundo, independentemente da súa explotación, independentemente se un está afectado ou non afectado, independentemente do seu nivel de renta, do seu nivel adquisitivo. Ben, e que a mí me dá impresión de que, primeiro, creemos que sería máis conveniente se se plantexan outro tipo de bonificacións ou reducións que terán que ser progresivas no sentido de que se vexan beneficiadas as persoas que se ven máis perjudicadas. Algúnas medidas en este sentido xa se tomaron con respecto da taxa de saneamento, non tan aló como nos quixéramos, pero se tomaron algúnas medidas da taxa de saneamento, e que se fagan, digamos, os esforzos solidarios por parte do Concello a hora de axudar as persoas que se ven afectadas a paliar esta crise, a paliar os efectos desa crise, que se solventen como entendemos nós, ou como se debe entender, que é unha solución solidaria. E solidario é dicir que quen non o necesita non se beneficie dunhas medidas que non necesita desde o punto de vista objetivo, en base a criterios objetivos, dunha serie de medidas. E entón, é por elo que creemos que seguramente se detecta que no seu momento foi unha taxa, calquera establecimiento de calquera outra taxa vai supoñer algo impopular, se detecta que de alguna maneira pois se pode volver a reabrir un tema que xa se creou no seu momento, unha polémica que se creou no seu momento con respecto a isto, e o que é certo é que actualmente os veciños e as veciñas de Ribeira, a cidadanía de Ribeira e o mar de Ribeira se ve beneficiada porque hai un esforzo económico grande por parte de Ribeira, pero tamén por parte dos veciños de Ribeira, en que non se contaminen, ou se contaminen moito menos do que se facían antes, as augas das nosas rías, as augas dos nosos mares. E entón é por eso que normalmente o criterio soe ser que os servicios que hai que prestalos e que creemos que unilateralmente decidir suprimir esta taxa de saneamento, aparte de que creemos que quizáis se debe a que como sea algo que
foi impopular, calquera taxa impopular se dixen antes, que se volva a producir non sei, unha situación conflictiva alrededor deste punto e que seguramente non sería o máis acaído, sería o máis adecuado nun contexto de buscar unha solución global e equitativa para a crise que estamos vivindo, que se tome esta medida e que en todo caso volvemos a caer outra vez nunha cuestión, e é que este foi un tema xa tratado por este pleno e que creemos que igual se está aproveitando esa situación, esta nova situación creada por esta pandemia, por esta crisis, para volver a traer un debate que xa no seu día, vamos a decirlo así, foi rico, enriquecedor, pero que levou a tomar unhas decisións que aí están e aí se decidiron. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Pérez Barral. Grazas. Ben, pois volve a pleno outra vez a cuestión do saneamento de Ribeira. Eu lamento dicirlles que a proposta do PBBI non ten nin pés nin cabeza. Eu cría, señora Pouso, realmente o cría, que vostedes no PBBI tiñan membros que coñecían máis de finanzas. Realmente vexo que estou equivocado, porque propoñen que o Concello asuma máis dun millón de euros de gasto sen dicirnos de onde van a sacar os cartos. Ao mellor propoñen que se apague a depuradora e que saia todo a cano aberto como se facía antes. Ou propoñen ao mellor suprimir algúns servizos municipais. Non sei, non sabemos de onde sacan vostedes eses cartos para poder pagar o saneamento, non? Creo que vostedes teñen moi pouco respeto á veciñanza de Ribeira, pois tratan de facer que este pleno sexa un patio de colexio no que poder berrar e facerlle a cambadela non só ao goberno, senón tamén a outros grupos que traballamos de maneira seria en facer propostas polo ben da veciñanza de Ribeira. Traen este documento, nin me atrevo a chamarlle proposta, que non nos leva a ningún lado. E volvemos unha vez máis a falar dun tema que xa veu a pleno e que non é novo. E vostedes deberían saber tamén. E resúltame curioso que o traia o PBBI, porque se por algo destaca neste tema é porque non fixo absolutamente nada. Nada. O señor Mariño, non serei eu quen faga de oposición da oposición, para iso xa o temos a vostede que o fai estupendamente en cada pleno, pero considero que aquí lle vou a ter que aclarar varias cuestións. Quero lembrar que o sistema que hoxe está implantado nunca tivo o apoio do BNG. Nunca. Nunca o BNG votou a favor deste sistema de depuración. Porque sempre fomos defensores e defensoras doutro modelo que era diametralmente oposto ao que presentou o Partido Popular. Lembran ese Partido Popular no que vostedes estaban? Por se non lles acorda, o Bloque pedía no 2007 unha depuradora específica para o polígono de Xarás. Unha iniciativa que en 2008 conseguiríamos aprobar na Xunta e que vostedes foron incapaces tamén de levar adiante. Pedíamos depuradoras máis pequenas nas valgadas naturais do municipio, cos que non se tería que bombear tantos kilómetros os residuos e que, polo tanto, se reduciría enormemente os custes enerxéticos de ter que bombear durante tantos tanques de tormenta e durante 13 kilómetros. Pois ben, male que o BNG sempre optou por outro modelo, fomos o único grupo que presentou alegacións. Esas alegacións decaeron grazas á maioría absoluta do Partido Popular. Lembran ese Partido Popular no que vostedes estaban, señora Pouso? Pois ben, esta decisión foi respaldada naquel momento por vostedes. Vostedes non eran grupo da oposición, vostedes eran concelleiros e tenentes de alcalde, onde aprobaban esas decisións de ter este sistema de depuración, e que, polo tanto, hoxe traen estas consecuencias. Por moito que queran ocultalo, baixo votos en contra, baixo berros, vostedes son cómplices. Por outra banda, quero que fagan tamén memoria do pleno de agosto de 2019, non hai tanto. Naquela sesión plenaria debatíamos a xestión na depuradora. O PBBI volvía a presentar o de sempre, nada. Unha emenda do Bloque Nacionalista Galego permitiu que se fixesen dúas auditorías independentes. Esas auditorías non terían sido posible sen o traballo feito por parte do Bloque. Unhas auditorías
logo tiveron que verificar o bo funcionamento dese sistema. Por último, e con respecto á taxa de saneamento que hoxe tratamos, volvemos a dar cun PBI que nin está nin se lle espera. Pois no momento en que o BNG coñeceu os custos que ia implicar a taxa de saneamento, non sei se lembran, pero presentamos alegacións a esa taxa de saneamento. Tamén, por parte do Goberno, se nos dixo que non se iba a poder aplicar esa alegación, pero consensuamos un punto común no que poder rebaixarlle os custes á veciñanza de Ribeira. Pois iba a supoñer un tarifazo, como ben dixemos, efectivamente iba a supoñer un tarifazo, pero nós o que non podemos é quitarlle unha taxa de saneamento, como ben dixo o señor Ferrón, a todos por igual, porque non todas as persoas de Ribeira teñen os mesmos ingresos, e que, polo tanto, as bases impositiva ten que ser redistributiva, e non por todos para igual. Considerábamos que aquela taxa proposta inicialmente era inasumible por parte das economías familiares e por eso propuxemos facer unha auditoría enerxética para reducir os custes enerxéticos desa instalación. E propuxemos e aumentouse as bonificacións para aqueles colectivos máis vulnerables. Antes só se recollía para as persoas da Risga e hoxe en día contémplase para tamén persoas que non cobran pensións contributivas e tamén para persoas que teñen baixos ingresos. Isto foi posible grazas a aquela alegación, unha alegación que vostedes tamén votaron en contra. Vaya rematando, por favor, señor. Sí, remato, señor alcalde. Tamén propuxemos que o Concello asumira parte da suba inicialmente proposta, cuestión que tamén se fixo. Saben que fixeron vostedes? Votaron en contra de absolutamente todo. Do traballo tamén feito por parte do Bloque que permitiu melloras a hora de prestar ese servizo para as persoas que teñen escasos recursos. Esta é a crónica dos feitos. Un partido que pretende abandeirar a oposición cuxo traballo feito é cero. Foi responsabilidade súa por apoiar este sistema de depuración ao ter un gasto tan elevado para as arcas públicas nun primeiro momento coa súa planificación, pero tamén non facer absolutamente nada cando se debateu a xestión e despois cando se debateron as taxas. Os feitos demostran, sinto lamento de verdade, porque considero que os concelleiros e concelleiras que estamos aquí temos que propoñer cousas en positivo, e vostedes demostran que saben montar moi ben o circo e o espectáculo, pero que de traballar polo ben da veciñanza vostedes necesitan mellorar, como na educación primaria. Mas nada, moitas grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista consideramos que esta medida que nos aportan aquí na moción do señor Vicente Mariño é inviable e, en toda regla, ilegal. É unha proposición imposible. Como ben recordaron aquí os compañeiros, comparto con eles o seu discurso e teñen toda a razón, tanto o señor Barral como o señor Ferrón, no término de que o Concello deixaría de ingresar perto de 1 millón de euros anuales se revisara esta taxa. O PBI efectivamente estuvo desaparecido durante toda esta pandemia. Señor Mariño, deixe vostede ese discurso e trate de traballar por Ribeira. A súa postura política ten un recorrido tan corto que só sabe falar das dedicacións. Para iso quédense na casa. Aportacións cero, criterio político cero. Nada máis, gracias. Gracias, señor Vila. Señora San Pedro. Moitas gracias, señor alcalde. Pois nada, máis do mismo, igual iño que antes, volvemos, pois se antes chovía sobre mollado, ahora chove sobre empapado. Sabemos que a pesar de que queiran transmitir pois que todo o que falamos o resto lles parece unha demagoxia, que os do PBBI son os únicos que saben facer unha política seria, reitero que son os reis do populismo. Eu, de verdad, que se volve a este pleno cun tema que decimos que máis é unha nova taxa, como ben decía o compañeiro Ferrón, gracias a esta taxa de saneamento, que sabemos que as taxas son impopulares, os nosos mares son hoxe están máis limpos, son máis sans, e nós que defendemos tamén a ese sector marisqueiro, a esos mariñeiros, como dicía antes o compañeiro de PBBI Emilio, espero que así sexa, pois
Queremos o mellor para os nosos mares, para os nosos bancos marisqueiros e para a nosa pesca. E gracias a iso, hoxe os nosos mares pois están en unhas mellores condicións. Isto se debatiu aquí unha e outra vez, como xa se dixo por parte dos compañeiros, e creemos que non é a fórmula de vir aquí unha e outra vez. Os técnicos no seu momento xa dixeron que non cobrar isto supoñía un desfase pois de cerca do 1.000.000 de euros. Se aprobou alá por xaneiro que as súas pertinentes bonificacións engadidas, dito sea de paso, que se consensuaron entre os grupos políticos, e para este Concello eliminar a taxa sería insostible. E máis, é que como pode ser que nos pidan prescindir de 1.000.000 de euros e despois, por outro lado, na moción anterior 300.000 para non sei que, 1,5 millón para campañas, un gabinete de información económico xurídica maiores. É dicir, como dicía antes o señor alcalde, con moitísimo menos non se pode facer moitísimo máis, porque isto ao final é como a vaquiña que tanto amuxes, que ao final pois deixa de dar leite. Eu creo que sabemos que semellante sablada, despois de aprobar un plan económico financiero, pois xa non cumpliríamos absolutamente nada. E nós, dende o equipo de goberno, sabemos que a situación das familias é delicada, sabemos que estamos pasando por unha situación excepcional, pero que por iso mesmo, e volvo ao plan Reactiva Ribeira, hai unhas axudas directas a parados, a ERTES, e que precisamente con esas axudas se pretende que as familias poidan facer fronte pois a un trimestre de impostos municipais ou a totalidade dos impostos municipais ao longo dun ano, non só a este imposto, sino tamén pois ao imposto de circulación, etcétera, etcétera. Polo tanto, eu creo que non vou a seguir repetindo o mesmo discurso, porque o mesmo e máis do mesmo. Vostedes parece que sempre veñen aquí cos mesmos temas unha e outra vez e non teñen pois máis repertorio. Hai aquí un plan, que é o plan Reactiva Ribeira, que ven preparado para paliar todo isto que hoxe se volve a plantear aquí, polo tanto, chegan tarde, e aínda por riba, son os únicos que non asinaron o plan. E dito isto, eu penso que non hai máis que explicar para entender cal é a súa postura continua. Nada máis que... Gracias, señora Pouso, para rematar 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Ben, insístese en que se chega tarde. O que non hai é interés. E queda patente, decía a señora San Pedro fai un rato, baixar ao mundo real. Pois vamos a baixar ao mundo real na cuestión da taxa de depuración en Ribeira. E Ribeira resulta que paga o trimestre por un consumo mínimo de 30 metros cúbicos 17,91 €, mentras que aí no concello de enfrente, en Vilagarcía, pagan 9,88 € ao trimestre. En total, veñen sendo 32,12 € máis o ano en Ribeira que en Vilagarcía. Pero vou a dicir máis. Resulta que se en Ribeira un veciño consume solamente 10 metros cúbicos, paga igual 17,91, pero en Vilagarcía aínda paga menos, paga 8,16. E miren vostedes, foron vostedes os responsables de ter estas tasas porque foron vostedes os que a propuxeron e os que apoyaron, vostedes que aprobaron e outros que deron a calada por resposta co cual deixaron que aprobaran. Estou a referir ao Bloque, ao Partido Socialista e a Suma Ribeira. Mire, saben vostedes canto pagan aqueles veciños que dependen dunha depuradora que é xestionada pola Xunta de Galicia? Pois vou a dicir, 30 metros cúbicos depurados pola Xunta de Galicia paga 8,10 €, en Ribeira pagan 17,91. Pero máis, 10 metros cúbicos xestionados pola depuradora da Xunta de Galicia paga 1,53 € trimestre e en Ribeira paga 17,91. E vostedes a isto chamanlle populismo. Unha taxa que aprobaron, que nos criticaran moito que a votamos en contra, dixemos desde o minuto 1 que se estudiou esa taxa, que estábamos completamente en desacordo e que pedíamos que se fixera un replanteamento total. Vostedes non quixeron, e son vostedes os responsables de estar aplicando esta taxa, que nada ten que ver ca mesma taxa de depuración que se está aplicando en concellos de toda a redonda limítrofes e incluso de outras provincias. Non sei se que vostedes, a nivel de Xunta de Galicia, con ese co Partido Popular, predican esa igualdade de dereitos e esa igualdade de trato para todos os ciudadanos, independientemente da zona do territorio que estemos do Estado, e aquí é que ni siquiera son capazes vostedes de tender a unha unificación de tasas a nivel da comunidade autónoma, e que é de traca vir aquí con eses discursos.
Voulle dicir máis. Miren, os circos están con payasos e con monas. Se vostedes considera que está nun circo, aplíquese a vostede. A este partido, respetio. E aos membros deste partido, exigimos que se respete, señor Barral. E non fale vostede do patio do colexio. Fai pouco que aínda deixou a etapa escolar. Igual lle fai falta volver a ela para recordar vellos tempos. Sí. Estou na atento. Señora Pouso, dedíquese a dirigirse ao alcalde e non ao resto dos membros da corporación. Dedícome a contestar ás intervencións. Sí, pero conteste, pero a través da presidencia... Faga favor. Non, faga favor usted, quen dirijo o pleno son eu, non se dirija directamente a ningún concejal. Por favor, non me interrumpa, porque me di despois que teño 3 minutos e non me deixa falar. Pero tranquila, xa levaba os 3 minutos. Xa vexo. Levaba os 3 minutos. A usted cando non lle interesa que a xente fale, está claro que é un maestro de ceremonias. Me quere escoitar que quen dirige isto é o señor alcalde? Por supuesto, xa sei que dirige o señor alcalde. Pois entonces escoite. Usted tense que dirigir á alcaldía e non dirigirse directamente a ningún membro deste corporación. Por lo tanto, está moi ben o que queran debatir, pero fágao como vostede sabe facelo e non directamente dirigíndose de esas formas a ningún concellal. Por lo tanto, pode continuar, pero xa lle digo que levaba 3 minutos. Bueno, pois considero, señor alcalde, pola intervención do señor Barral, que os miembros deste equipo, ningún deste partido, ningún se dedica nin ao circo, nin ao espectáculo, que se aplica o conto, se se considera en algún desos elementos que forman parte desos ámbitos. Fala vostede, señor Ferrón, de que é problemático, de que lle parece moi complicado, de cando se restablecería. Mire, falamos na intervención no momento da taxa que se tiña que facer un estudio de todos os costes do ciclo da agua. E o que non pode ser é que sea o ciclo da agua máis caro en Ribeira que a ningún outro concello de toda a zona, de toda a redonda. Ahora, son vostedes os responsables de que os veciños de Ribeira estén tendo en este momento esa taxa. E son vostedes responsables de que a que está caendo a nivel económico, de que os negocios estuveron cerrados un montón de tempo, estuveron parados un montón de tempo e un montón de personas afectadas por ERTES, vostedes son incapaces de dar solucións efectivas. Axudas por un lado e sacan os cartos por outro. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Tampouco fai falta tanto énfasis, porque, mire, pero por favor, escoite, teña un mínimo de educación. Vamos a ver, falaba vostede de que íbamos a quedar retratados. Eu creo que quen pide no mismo pleno bonificacións ilegales da basura, ahora que o Concello renuncie entre 700.000 e 1 millón de euros, pero á vez nos propón que gastemos 1.800.000 euros, retrátate a sí mismo. Pero si todavía me di que co presupuesto prorrogado podíamos levar adiante o Plan Reactiva Ribeira, é que non sei vostedes como din que o querían aprobar, porque o Plan Reactiva Ribeira, por unha parte, se financia a través do crédito extraordinario e, por outra parte, de un presupuesto que non se podía facer a través de un presupuesto prorrogado, que tería cando menos que vir a este pleno, o mismo que veu o presupuesto, a unha modificación presupuestaria, porque lle recordo que, entre outras cousas, teríamos que pagar a Ferrovial medio billón ou 200 e pico mil á tesorería, etc. etc. Polo tanto, non é verdad que se pudera facer un plan sin reorientar o presupuesto, sin un presupuesto novo e sin aprobar o que era ese crédito extraordinario. Por outra parte, mire, que se iguale a todos os veciños. Hombre, a usted lle parecerá moi ben. A mí pareceme injusto. Pero que ademais é ilegal. É ilegal primeiro porque aquí hai un acordo plenario. Habría que levar a ordenanza, pero non pode ser retroactivo. Polo tanto, de ningunha das maneiras podemos suspender o que foi unha nova taxa de depuración. E mire, vostede quer pagar o mesmo que paga un de Villagarcía? Sabe canto paga de IBI? Mire, eu digolle que rebaixamos 500.000 euros. Casi vou a rebaixar o 1 millón de euros da taxa e cobramos como en Villagarcía 0,51 en vez de 0,4. Firmamos ahora, porque non se pode falar por falar. Villagarcía paga pola contribución do IBI o 0,51 e pola rústica busque, porque eu tuve un tempo a buscar. O 0,54 pola rústica. Polo tanto, cando antes lle dixen a ustedes, e dixen no anterior punto, un concello é un conxunto
verdad, de tasas, de ordenanzas fiscales, que en unas seremos os mellores do mundo, en outras seguramente somos os peores. Pero mira unha cousa, cando vostede fala da Xunta, o que iba a aplicar aquí a Xunta era ese canon, pero o Concello tería que pagar todo o que é chegar a esa depuradora. Polo tanto, bombeos e o resto das cuestións. Aquí se fixeron estudios técnicos pagados para ver o coste mellor, como nos saldría mellor a gestión desa depuradora, que a levara a Xunta, que a leváramos a medias, que nos leváramos unha cousa a Xunta a outra, que a levara solo o Concello, que a gestionara o propio Concello, que sacara a concesión. E buscamos o sistema que nos dixeron que era máis barato. Polo tanto, está moi ben que queran quedar absolutamente ben con todo o mundo, pero creo que o mínimo que se pode pedir é unha, cando menos, seriedade, que creo que as súas propostas de hoxe non a demostraron. E non a demostraron porque, lle volvo a repetir, do mesmo xeito que pedimos renunciar a máis de 1 millón de euros, do mesmo xeito lle están dicindo que gastemos 2 millóns de euros máis. A cuadratura do círculo novamente. Eu, se lle parece, pasamos á votación e alá cada un, pois, ca súa forma de facer política, na que eu, evidentemente, non me vou a meter. Como din vostedes, son independientes. Pois, viva la independencia. Votos a favor da moción do PBBI. Votos en contra. Queda, pois, en este caso, desvotada, que solo o que é o apoio do propio PBBI. Entonces, se lle parece, vamos a debatir o que é, desgraciadamente, o punto no que dixemos que íbamos a chegar, que era unha proposición do BNG presentada polo señor Pérez Barral en relación á demanda de medidas que palien a situación do sector hosteleiro e turístico. Ten a palabra, señor Pérez Barral. Moitas grazas. Ben, esta proposta que a registramos no mes de maio di así a exposición de motivos. O primeiro obxectivo nesta crise sanitaria debía ser parar o aumento dos contaxios e unha vez conseguido este obxectivo, desde o bloque considerábamos que todas as administracións tiñamos que poñer o noso grande area para paliar as consecuencias sociais e económicas que ia producir esta parálise de tan longo tempo en un período extraordinario por mor do coronavirus, non? Non podemos deixar que as persoas e colectivos productivos vulnerables fiquen atrás unha vez máis e que paguen as consecuencias, como aconteceu coa crise económica do 2008. Naquele momento, quen pagou as consecuencias foron as persoas asalariadas, as familias máis vulnerables, e que, polo tanto, nesta crise sanitaria non queríamos que se repetise esta situación. Como saben, Ribeira é un concello con borde litoral de grande tamaño e cunha parte dese territorio está xestionado por Portos de Galiza ou por Costas del Estado. Ambas as dúas administracións son as responsables da xestión das actividades económicas que nel se desenvolven. En base a isto, Ribeira ten zonas nas que Portos aplica unhas taxas por instalación de terrazas ou por amarre de embarcacións destinada ao uso turístico de pasaxe, mentres que a Xunta de Galiza, xunto con Costas del Estado, comparten a responsabilidade de legislar e aplicar cobramentos a establecementos como os denominados chiringuitos de praia. A crise sanitaria e a declaración do estado de alarma provocou o feche da hostelería e as empresas turísticas do municipio. Polo tanto, desde o BNG considerábamos que desde a administración deberían eximir do pagamento das taxas durante o tempo que estas empresas se viron obrigadas a pechar. E non só iso, senón que tamén ao longo do 2020 van a ter unha repercusión económica negativa dun período de incertidume, de rebrotes, que poden causar tamén mermas na facturación dos seus negocios. Entón, en base a isto, propoñemos 3 acordos. O primeiro sería que o Concello de Ribeira instará a Portos de Galiza que estude e implemente todas as vías legais para poder eximir as empresas do pagamento das taxas portuarias polo exercicio de actividades comerciais, industriais e servizos durante o tempo que estiveron fechadas durante a declaración do estado de alarma. Aí gustaríame, se pode ser, que consensuáramos que non só durante o estado de alarma, senón durante o ano 2020.
E despois o segundo e terceiro punto considero que se podería seguir mantendo, que sería o Concello de Ribeira instará a Portos de Galiza a que estude e implemente a exención de tasas de amarre a embarcacións e empresas turísticas e que o Concello de Ribeira instará a Xunta de Galiza e a Costas del Estado a bonificar ou reducir as tasas dos establecementos temporais como os chiringuitos de praia, non? Isto ven en base a que hai moitos chiringuitos que, como ben saben, empezaronse a poñer a mediados de xuño, cando nun mes normal poderían estar case desde finais de maio. Por iso polo que propoñemos estas medidas. Mais nada e grazas. Gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Ferro. Sí, esencialmente estamos de acordo con esta proposta, ademais que podeme querer, señor Barral, que lleva a propoñer algo no sentido que xa vostede engadiu, entón xa se axeitadamente xa se adiantou ao que iba a propoñer e que bueno, pues que creemos que sí, que debemos de levar a cabo estas solicitudes e de alguna maneira quería aproveitar para facer, a ver se brevemente, unha reflexión sobre que a veces hai organismos e como un ten a aventura de non ter responsabilidades de goberno, creo que o pode e o debe decir, e que hai organismos como é Portos de Galicia que non están amosando sensibilidade suficiente ca situación que está vivindo a poboación, en este caso de Ribeira, que me corresponde representar en canto a solidarizarse ca situación que hai actualmente, non? E así é, por exemplo, que houbo terrazas que non se puderon poñer por culpa de Portos de Galicia hasta o 15 de xuño porque resulta que estaban teleoperativos ou o que fose. Ben, un mínimo de sensibilidade dunha institución cun establecimiento e cunha veciñanza que está sufrindo estes problemas debía de levar a que lle parecera non sei, infumable que se quera manter o criterio de que hasta o 15 de xuño non se podía abrir ningunha terraza, que isto era baixo as súas competencias e cousas deste tipo. A máis deso, xa se ven dicindo isto históricamente, non? Pero está executando cobro, levando a cabo o cobro dunhas tasas que bueno, que os establecimentos afectados, seguramente as veciñas e veciños que poderamos ter conocimiento deso, nos parecen totalmente desorbitados, non? E é por eso, e xa remato, que bueno, que sempre se está a tempo que Portos de Galicia recupere algo de sensibilidade ca poboación, e máis nestes tempos que creo que todos temos que ter especial sensibilidade, e que tamén, por eso, que acolla tamén esa solicitude de suprimir ou cando menos, pero queda a proposta, por suposto, que propuso antes o señor Barral, de cando menos reducir ostensiblemente as tasas que está cobrando no contexto da crise e da poscrise que se nos aveciña. E moitas gracias, máis nada. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, en este punto, desde o Partido Socialista, estamos de acordo e imos a apoialo na súa integridade, aínda que, bueno, parte destas medidas creo que están dentro do Plan Reactiva Ribeira, e, bueno, se o goberno do Concello está por dirigirse a Portos de Galicia e a Costas do Estado, pois que o faga. Gracias. Gracias, señor Vaz. Boas noites a todos. Bueno, como comentaba o compañeiro Vilas, moitas das medidas que aquí están mencionadas están no plan Reactívate, pero bueno, entrando a valoración das mismas, actualmente estamos nunha situación única propiciada pola grave pandemia que estamos a vivir, as cales moitas das empresas e negocios da zona pois entraron nun modo de supervivencia, non? Aproveitando para reinventarse ou solamente sobrevivir. No PBI estamos a favor de todo este tipo de medidas que sexan de carácter de axuda a autónomos ou pequenos empresarios e sempre as vamos a aplaudir e apoiar como non pode ser de outra maneira. Sen embargo, facendo referencia a unhas medidas que é a da tasa de amarre ás empresas e embarcacións turísticas,
Parécenos un pouco pois desapropiada dedicarlle os recursos necesarios ou os esforzos, os escuetos esforzos públicos, non porque estemos en contra dela, que obviamente parecenos moi interesante, senón que neste caso pode existir un agravio comparativo con respecto pois a outros usuarios do porto, como poden ser pois pequenas embarcacións de mariñeiros ou incluso barcos de descarga, os cales, pois, bueno, tamén xeran, teñen unha importancia relativa máis importante no noso concello, xeran, pois, un nivel de postos de traballo moito máis importante. E, bueno, digo yo como profesional do turismo, agora mesmo dedicarlle esforzos á promoción turística neste ano é unha maneira bastante ineficiente de gastar os cartos públicos. Para a nosa formación, a transformación turística que precisa Ribeira, débese realizar uns pasiños previos, facendo Ribeira un lugar atractivo para que as empresas queiran vir de maneira natural, non subvencionada nin artificial, e vexan a Ribeira como un sitio interesante en canto a inversión privada se refiere. De seguro que se ofrecemos lugares interesantes, que as praias onde se atopan eses chiringuitos de verán atractivas con todos os seus servicios ou con atractivo turístico, seguro que funcionarán de moita máis axuda que esta exención de turismo, que esta exención de impuestos ou tasas, senón, bueno, é cuestión de preguntarlle ao sector ou aos profesionais. Con respecto aos sucesos recientes dos que temos coñecemento esta semana, gustaríame comentarlle ao grupo de goberno, preguntarlle co brote que estamos a sufrir recientemente. Moitos hosteleros trasládanos ao noso grupo que están moi preocupados que a imaxe que se está proxectando de Ribeira no exterior. Entonces, quixéramos saber un pouco se o goberno ou o grupo de goberno ten algún tipo de mensaxe tranquilizador ou algunha estrategia para que, bueno, se palie este efecto negativo que se está a proporcionar, e iso sí que, bueno, suporía a morte de gran parte do comercio se se volve a retroceder de fase. Bueno, moitas gracias. Señor Doval, perdón. Gracias, señor alcalde. Boas noites xa, moi entradas nelas. Señor Varal, tamén lle anticipo que vamos a votar polas súas propostas, a pesar de que xa fixemos eses chamamentos que vostedes propoñeron, como comentan tamén o señor Vilas e tamén o señor Vázquez. Como ben sabe, no plan de reactivación económico proposta por esta corporación e asinado o 23 de maio por case todas as forzas políticas presentes nesta corporación, tecido empresarial, entidades locales, xa se recolle un chamamento a Portos de Galicia e a costas do Estado para que procedan á conxelación das tasas e os impostos pola ocupación do chan público para os locais de hostelería ubicados na zona do Malecón e os establecementos de temporada de verán ubicados nos areais. Ademais, a parte da conxelación de tasas, o aprazamento dos pagos tamén están recollidos no Plan Reactiva Ribeira. Medidas de axuda económica destinadas con exclusiva ao comercio e hostelería para evitar que nesta crisis ninguén quede atrás. No que se refire á exención das tasas por amarre de embarcacións de empresas turísticas, dicir xa que foron conxeladas nos primeiros días do estado de alarma pola Consellería do Mar. Como membro do Goberno, entendo a preocupación do seu grupo e de todos os demais para evitar que ninguén se resinta nesta crisis e, como pode comprobar, os acordos que vostedes propoñen son propostas firmes realizadas por este Concello e postas en coñecemento das autoridades competentes dentro do marco de colaboración entre as administracións públicas máis necesarias que nunca. Gustaríame dicir tamén que este Goberno e o seu alcalde preocupáronse dende o primeiro día do estado de alarma pola seguridade de todos e tamén por ter preparado un plan de choque antes do seu levantamento para comezar desde o primeiro día, o día 1, ca reactivación económica do noso municipio. Ademais das diferentes axudas, o Goberno está traballando na realización dunha campaña de promoción turística poñendo en valor todos os espazos naturales do noso municipio, como usted pide, señor Vázquez,
a través dos medios de comunicación e das redes sociais como un lugar idóneo para o turismo de natureza. A hostelería e o turismo son sectores moi importantes para o desenrolo económico de Ribeira e polo que o Concello leva apostando fortemente desde o ano 2011 para que o noso municipio se converta nun referente no ámbito do turismo. Por iso, e máis que nunca, a administración local debe de estar ao seu carón e ser un dos colectivos máis afectados. Nada máis, moitas gracias. Para rematar, señor Pérez de Barra. Vai, grazas. Ben, pois reiterarlle as grazas a todos os grupos que van a apoiar esta proposta. Nada, simplemente dicirlle ou aclarar, non, que esta proposta non vai destinada a traer empresas novas no municipio, o gallá, que por que facer isto veñan novas empresas, non, senón considero que ese traballo diferente, senón que aquelas empresas que están aquí instaladas, pois que poidan ver paliadas as súas perdas, non, ou reducción de ingresos, aplicando medidas así. Xa sei que está no plan Reactiva Ribeira, pero considero que tamén, aparte de enviarlle ao mellor a Portos de Galiza ese acordo asinado por diferentes grupos e por entidades sociais de Ribeira, tamén un acordo plenario penso que daría entidade, non, a esa petición que lle facemos de que estude as posibilidades de reducir eximir das taxas a hostelería, porque sabemos que moitos hosteleiros e hosteleiras de Ribeira, non só de Ribeira, senón de outros concellos que teñen a Portos de Galiza nos seus terreos, pois están pagando unhas taxas moi elevadas, incluso 10 veces máis das que pagan as taxas por parte municipal. E, polo tanto, é unha discriminación que non consideramos de recibo, non? Nunha situación normal, pero que tampouco é menos aínda nunha situación de crise económica como a que estamos a vivir. E sobre todo tamén porque Portos de Galiza, como vostedes saben, dedícase a cobrar por actividades non só económicas, senón que tamén o Bloque levou a cuestión ao Parlamento de Galiza e tamén ao pleno desta corporación, que lle cobra ás entidades sociais que non teñen ánimo de lucro por cuestións tan básicas como facer unha exposición, como usar terreos, e que non van a ter ningún tipo de beneficio económico. E aínda así, Portos non lle quere eximir desas taxas ás entidades sociais que non teñen interese económico, non? E polo tanto, e sobre todo tamén, que dedícase a cobrar, pero non a manter os terreos que son da súa competencia, e que tampouco quere ceder aos concellos, e que polo tanto considero que estas tres medidas son necesarias reiterarllas, e máis adiante seguramente volvamos a traer o tema para exixirlle dunha vez que libere os terreos que non son da súa competencia, ou que son da súa competencia pero que non teñen un uso exclusivo destinado á pesca, ao marisqueo ou ao sector do mar. Máis nada, grazas. Gracias simplemente por unha pregunta que facía o señor Vázquez. Vamos a ver. Eu creo que a xente ten que analizar as noticias e a veces un titular de algo positivo pois pode acabar sendo negativo. A min o acordo ca hostelería e ca propia policía local pois me está dando pé en cantidad de medios de comunicación para decir que Ribeira é un destino seguro. E a que me refiero? Cando eu leo que determinada playa se pechou para que non houbera máis xente da que debe haber, pois alguén pode dicir canta xente iba á playa. Eu digo, esta playa é segura, esta playa vigílana, e cando vai a haber demasiada xente cérrana. É o mismo ca movida, é dicir, en Ribeira non se permite a día de hoxe, gracias á colaboración da hostelería coa policía local, desmadres. Ora, se o titular é la movida, non sei que, pode ser, pero eu pregunto, os xóvenes de Ribeira son os únicos que a 1:30, 2 da mañán salen en Galicia? Sin embargo, donde non os retiran, nin os mandan pa casa, nin os separan, nin lle fan nada de nada, esos non son noticias, eso é movida segura en toda Galicia. E en Ribeira non somos capaces de facer positivo o que é positivo, que é que aquí
a xente ten que estar a que pode estar e a hora que se pecha, que por certo é unha hora antes, tamén con acordo con eles, do seu propio horario. Pero que pasa? Claro, se dice la policía de Ribeira tuvo que intervenir en la movida nocturna. E calqueira que non lea ben a cousa de que pasa en Ribeira. Al contrario, en Ribeira non se permitió. Alguén se cree que, xa non digo na comarca, que supoño que máis ou menos son do mismo carácter, pero que por aí adiante fan o mismo no resto dos concellos. Por lo tanto, creo que hai que vender en estos momentos o positivo que está ocurrindo coa hostelería e coa Policía Local de Ribeira. Pero si non era importante unha campaña de promoción do nombre, a raíz precisamente de noticias como esa, faise precisamente máis importante que se sepa que en Ribeira é un destino seguro. Seguro. E o rebrote ese, pois eu creo que precisamente si algo está funcionando é a parte preventiva da Xunta de Galicia. É dicir, onte deron 8 positivos nunha primeira instancia, se fixeron 74 probas máis, non dou ningún positivo, é dicir, que localizaron prácticamente ao núcleo que se relacionou con ese brote inicial e seguramente mañán ou pasado poden dar algún positivo máis, seguramente, pero quero dicir que está controlado. Por lo tanto, Ribeira, destino seguro. O noso eslogan, ademais, é esprállate. Aquí sobra praia. Ora, o que ten que tamén non sobrar é a responsabilidade personal. Vamos a facer 14 módulos para que a xente sepa en canto é o habitáculo no que poden estar 2 personas, 4, pero a partir de aí non podemos poñer detrás de cada bañista. Eu vexo playas vacías e, sin embargo, a silla contándose la telenovela, los vecinos ou lo que sea. Pois, ao final, dá igual o número de personas que vayan a unha playa, se incumplen. Eu creo que iso é a imagen que eu lle pediría a todo o mundo que intentemos trasladar de Ribeira, que Ribeira a día de hoxe é un destino seguro, é un destino que cando menos intentamos que a xente cumpla con esa autoprotección, si cabe ahora moito máis patente e exixible que fai uns días, pero eu creo que xa era así, o que pasa que nos relajamos e espero que cando menos isto sirva de lección para que nos demos conta de que entre todos somos moi importantes do nombre que temos ou queremos facer da nosa ciudad, non? Sei o que lles quería dicir. Ahora o importante deste tempo era votar a moción do señor Pérez Barral. Por lo tanto, votos a favor da mesma. Pois unanimidade, moitas gracias a todos os presentes, levantamos a sesión.